Buenas tardes a todos y a todas. Damos comienzo o pleno extraordinario do 18 de setembro de 2018, siendo las 20 horas. Hay quórum suficiente para dar comienzo a celebración do mesmo. Por lo tanto, comenzamos. Punto número 1, aprobación da acta da sesión número 3 do 1 de marzo de 2018. ¿Alguna intervención a esta acta? Ninguna. Sometemos a votación. Votos a prol da aprobación da acta. Queda aprobada por unanimidad. Punto número 2. Aprobación da acta de sesión número 4 do 19 de abril de 2018. Tenga palabra para aclarar una cuestión de orden de acta o secretario municipal. Buenas tardes. En la página 2 de ese acta, en el donde pone punto 11, moción do Movimento Galego por la Defensa do Sistema Público de Pensións, en o punto 12 o mesmo, ese punto se incluyó nuevo el acta ayer, estaría incorrecto, ¿vale? No correspondería a ese pleno. Se enumeran nuevamente los siguientes puntos y se incluye el punto número 17, moción de urgencia, moción do Movimento Galego por la defensa del sistema galego de pensiones. Esa está. O sea, se modificó eso. Gracias. Aclarado este termo, ¿alguna intervención? Sometemos a votación este punto, aprobación de acta. ¿Votos a prol? ¿Abstenciones? ¿Votos en contra? Queda aprobada, co Paulinho de Río non vota, nin abstención. Somete, vota a acta, señor Paulinho, sí. A prol. Queda aprobada por unanimidade. Punto número 3, expediente 2083/2018, modificación de crédito. No sé si prefieren que se dé lectura íntegra da propuesta de alcaldía, si por el respecto ateñen a su disposición con todos los informes. Y de entrada, pues bueno, a propuesta que prefieren que al fai falla que se lea o vale así. Lémola. Vale. Bueno, pues intervenciones a esta cuestión, a este punto. Sí, señora Salgueiro, tenga palabra. Hola, buenas tardes a todas y a todos. Nada, solamente manifestar la intención del voto de este grupo, que va a ser a favor, porque, bueno, consideramos importante que las asociaciones y los centros deportivos y culturales puedan tener las subvenciones para este año 2018. De todos modos, decirle que no sería necesario esta modificación de crédito, alcalde, si se hubiese trabajado ya en un presupuesto. Le recuerdo que estamos trabajando con un presupuesto prorrogado del 2012, que tengo que recordarle que usted, de hecho, votó en contra en su día y ahora pues no hay noticias de un nuevo presupuesto. Entonces, claro, esto nos lleva a tener que aprobar modificaciones de crédito también para estas subvenciones. Nada, lo dicho, gracias. Nuestro voto. Vale, gracias. Gracias, señora Salgueiro. ¿Alguna intervención? Señor Gómez, tenga palabra. Buenas tardes a todas y a todos. No son su grupo Iniciativa por Gondomar, por supuesto, Sadantemán, que sí que vamos a votar a prol de este punto. Como es normal, tanto asociaciones, clubs, todo, pues sí que efectivamente necesita de estas subvenciones. Apenas, acaba de decirlo a concelleira Salgueiro, sí. Orzamentos, eu levo dito nesta sesión plenaria, moitas veces, un goberno sin orzamentos é un barco sin rumbo. Señor alcalde, leva máis de 3 anos no goberno e seguimos sin orzamentos. Dirá que non ten maioría, sí que a tuvo, e é necesario. Un goberno dun concello, son necesarios uns orzamentos.
pues normal le cobrará un solamente, será ahí, pues si quisieran las partidas, esto hubiera estado solucionado. Pero bueno, en vista de que no está aquí, pues hay que hacer una modificación, no hay más remedio. Nos planos aparte tampoco vamos a privar pues a estas asociaciones e clubs da su subvención, de ninguna manera. Por lo cual, como dicen en un principio, o no soporto vais a ser a prol. Nada más, muchas gracias. Muchas gracias, señor Gómez. ¿Alguna intervención, señor Paulinho, tenga palabra? Gracias, simplemente para explicar a postura de Gondomar Concello Aberto que vai ser votar a prol desta modificación de crédito. Supoño que este será punto único xunto co seguinte que das subvencións nominativas. Votamos unha vez máis en falta que non se recuperaran as subvencións aos centros galegos de Uruguai e da Argentina que tanto aportaron a este concello, que se suprimiron no seu momento e agora que están pasando por unha situación complicada, igual era o momento de devolverlles a unha pequenísima parte a axuda que deron a este concello, e de novo outro ano a votamos en falta. O noso voto será a prol. Moitas grazas. Algúnha intervención máis? Ningunha. Sometemos a votación este punto. Votos a prol. Queda aprobado por unanimidade. Pasamos ao punto número 4. Expediente 1373 do 2018, concesión de subvencións directa ou nominativas. Como saben, a proposta da Alcaldía tamén a teñen aí, son as subvencións nominativas que veñen todos os anos, e este concretamente pois ven un convenio co pobo saharaui de 4.000 euros para axudarlle as vacacións en paz, e despois os convenios anuales que corresponden ao 2018. O informe de intervención, como poden comprobar, é favorable. E bueno, sin máis, si alguén pide a palabra para este punto, nada, non hai intervención, sometémolo a votación. Votos a prol. Queda aprobado este punto. Pasamos ao punto número 5, expediente número 904 do 2016, recollida do lixo en concordancia co expediente 100/2016. Como ven tamén, aí está a proposta da Alcaldía, que é unha proposta extensa que ven a reflectir pois todo aquilo que se recolle das actas, e o resumo é que a mesa de contratación para o servicio de recollida de lixo, etc., pois propón como resultado da súa valoración a unha empresa determinada que aparece aí explícitamente recollida, pois que presente a documentación necesaria en un plazo de días hábiles para que acredite a súa capacidade de dobrar, solvencia económica e financiera, etc., de acordo aos termos establecidos da lei. E esta é, esa é a proposta da Alcaldía, xa coñecen, e sin máis pasamos a o seu debate, si consideran. Alguén pide a palabra? Ninguén? Sí. Señor Guitián, ten a palabra. Grazas, alcalde, moi boas tardes. Bueno, nos cara a este expediente pois temos unha opinión máis ou menos clara. Creemos que efectivamente é moi necesario cambiar a recollida do lixo en Gondomar. De feito, este a xente que ahora mesmo está, o contrato en vigor ou como sexa, leva dende 2001, se non me lembro mal, é dicir, pasados sobre o contrato establecido de 10 anos, 7, co cual está moi obsoleto. E, bueno, a verdade é que non hai máis que ver estes días como están os contenedores, que por certo, aproveito para decirlle que ata que veña a empresa nova, se sale de aquí, deste plenario, podían ir recollendo os contenedores amarelos que están, que dan pena.
por todo Gondomar. Xa sabemos que eso depende da adxudicataria do punto limpio, pero que ahora se xunta. Bueno, pois de algún xeito terán que facer algo, porque senón en estes 10, 15 días hasta que veña outra empresa, eso pode ser tremendo. Ben, entendemos que hai que modernizar evidentemente o servicio, que lle fai moi boa falta, que hai que cambiar, que hai que mellorar. Bueno, vostedes fixeron este concurso, nos apoyamos os pregos de contratación porque nos parecía que era moi necesario, e agora nos traen aquí a proposta para recoller a documentación, con unha proposta realmente, unha proposta da adxudicación. Bueno, miramos, estuvimos estudiando un poquinho os informes da empresa que estuvo valorando as ofertas das distintas licitadores, e vimos tamén que tiveron 14, se non me lembro mal, 14 mesas de contratación. É dicir, entendemos que a pesar de que os certos criterios poden ser relativamente subjetivos, pasaron, dende logo, os pasaron polos filtros dos funcionarios do Concello bastante ben pasados. Entendemos así, se hubo 14 mesas de contratación. É dicir, entendemos que o revisaron e máis que revisaron. Ben, dende logo, non podemos votar en contra de algo co que estamos, creemos que hai que cambiar, ou se xa o mismo, ou se xa que sea, modernizar o servicio. Non vemos isto unha labor do goberno, nos parece ben que o faga, lle deixamos facer o noso voto, vai ser abstención. Grazas. Moitas grazas, señor Guitián. Alguna, sí, señor Gómez, ten a palabra. Vamos a ver, o noso grupo, como non podía ser menos, eu creo que calquera, ¿no? En este momento, traendo un punto como este que temos ora sobre a mesa, ¿no? Despois de levar tantos anos como se levan, na situación que se leva, prórroga tras prórroga, bueno, a situación é complicada e a veces hasta, todos sabemos que hasta, bueno, pues, roza legalidade, ¿no? Bueno, a pon en duda, ¿no? Entonces, é necesario. Como é necesario, bueno, solamente tamén hai que mirar pois as rúas de Gondomar e os alrededores nestes momentos como están, ¿no? Por lo cual hai que actualizalo e hai que facelo. Nos estamos totalmente de acordo de que, bueno, de que haxa unha ou a empresa a que lle toque de inmediato, ¿no? Regulada como toca. Pero bueno, de verdad, sí que se fixeron un montón de mesas, un montón de cousas, bueno, pero bueno, tamén nos encontramos algunha dúbida que non, penso que non é grave, ¿no? Máis ben leve tal, hai algunha no secretario de mesa, algún ata sin firmar e todo iso. Por lo cal, eso a nos, pois, nos preocupa un pouco, ¿no? Por lo cal, de ninguna manera, como dicía, en un principio non podemos estar en contra disto, non vamos a votar en contra, para nada. Pero ante as dúbidas que temos e por prudencia ante esos temas, o noso voto de iniciativa por Gondomar vai ser abstención, para que vostedes o podan aprobar e podan levar, pero por prudencia, como eu digo, vamos, noso voto abstención. Nada máis, moitas gracias. Moitas gracias, señor Gómez. Señor Pauliño de Río, ten vostede a palabra. Gracias, señor alcalde. Ben, en principio nos pensamos, repetimos aquí o que xa dixemos na aprobación dos pregos, que perdemos unha ocasión para quitar a empresa das mans privadas e facer unha municipalización do servizo, que era evidente polo que se mirou no plenario aquel, que éramos o único grupo que tiñamos esta postura. É evidente que existe un incremento do servizo do lixo con respecto a actual. É evidente que o importe da licitación corresponde casi ao 40% dos recursos ordinarios dos concellos nos 4 anos prorrogables a 6. É evidente que o prezo de licitación, evidentemente, que sale aquí non é o prezo fixo, sino que se poderá incrementar, como así quedou establecido nos pregos do contrato. Seguimos mantendo a maiores, o Concello vai ter que facerse cargo do canon de Sogama, estamos falando alrededor dos 360.000 euros por anualidade. Bueno, estamos falando de que un con 65 euros de cada 7 que gaste o Concello
BAI para esta empresa, gasto que se vaya a asumir con la contratación de una empresa privada. Si a esto le sumamos que nos entendemos, y lo volvemos a repetir, que no se garanten os postos de traballo tal como están especificados, os pregos de condicións e as condicións coas que a empresa pode facerse contratar ou descontratar, simplemente pode, para contratar necesita permiso, para non facelo simplemente ten que comunicarlo ao concello. E anunciamos aquí tamén no seu momento as famosas baixas temerarias e o famoso cambio que houbera en canto a famosa fórmula que nun principio se nos mandara un informe extensivo e de repente, curiosamente, neste pleno, en un plisplas lo que era blanco, agora resulta que era negro. Por lo tanto, creemos que perdimos unha posibilidad para recuperar para o espacio público este servizo, e que realmente é unha pena porque nos mesmos informes que se deron á empresa non parecía que a municipalización do servicio fora a suponer un coste superior á privatización. A maiores de todo isto temos que decir, por lo tanto, evidentemente o noso voto vai ser en contra. Nos chama a atención tamén a propia proposta que traen vostedes a pleno, porque en primer lugar lle traen vostedes a este pleno a non exclusión do procedimento de licitación das empresas GESECO e AUTE, a de fomento de contratas sin GESER, por mor de incursión en baixa normal ou desproporcionada como consecuencia das xustificacións presentadas por elas do informe emitido pola empresa TIRSE. E citan vostedes unha acta. Claro, a nós nos chama a atención que vostedes derremitan ao pleno, ao plenario, non unha proposta de adxudicación do servicio a unha empresa determinada, que foi a que a mesa de contratación, mediante unha serie de criterios técnicos, trae a proposta a este plenario, que é o órgano competente, senón que traen que nós nos manifestemos sobre a non exclusión do procedimento de licitación das empresas, de dúas empresas, curiosamente dúas empresas que a maiores son a que quedaron de primeira e de segunda. O fan en base a un criterio técnico e o fan en base a unhas actas e en base a uns informes de TIRSE. Ben, se collemos o informe de TIRSE en conforme vostedes traen esta proposta da alcaldía de non exclusión, bueno, traían vostedes unha proposta de adxudicación no seu momento ou de requerimento a unha empresa de unha empresa, pero a non isto nos suena, nos gustaría que se nos explicara por qué. Máxime cando a propia acta da mesa de negociación do 28 de agosto ou do 31, depende da data que nos fixemos en un ou outro lado, e a propia informe de TIRSE di, se concluye finalmente que no suposto de baja normal presentado para as licitadoras UTE, FCC, Ingeser e GESECO, se considera aprobada la viabilidad de las ofertas económicas presentadas sin perjuicio de lo indicado en el párrafo segundo de la conclusión primera. ¿Y qué di o párrafo segundo de la conclusión primera? Pues di una cosa que a nos nos llama atención y que, desde luego, gustaríanos que se nos aclarara porque nos no acabamos de entender. Además, di, estas incoherencias suponen un error en la cumplimentación del modelo de proposición económica especificado en el pliego de condiciones administrativas que podría ser motivo de exclusión de las mismas. Es decir, y esto es, lo dice TIRSE, y lo dice en base a un informe que ustedes, como mesa, evidentemente, pidieron, tuvieron unas dudas sobre si estas baixas eran anormales o no,
y solicitaron un informe. Informe que a mesa de contratación faiseu, porque na acta establece que a mesa de contratación faiseu o informe TIRSA. Nada que decir. Pero, sin embargo, este podría ser motivo de exclusión das mesmas cando, despois de este informe que figura no expediente, no hay ningún informe que aclare, matice, soslaye ou amplíe esta documentación, polo menos nos non nos miramos, pois nos gustaría telo claro, porque ambas as dúas cousas, que este plenario se teña que posicionar sobre a non exclusión de dúas empresas cando se presentaron, ou están incluídas, ou están excluídas ou non, dende logo a non exclusión sona, non nos sona ben. E a maiores despois de que fanseus o informe de TIRSES, donde di esta salvedad aparece no informe de TIRSE, pode afectar, non hai un informe complementario que o xustifique ou o complemente, e polo tanto gustaríanos que se nos xustificara o porqué deste proceder e o porqué da proposta da alcaldía, se é posible. Grazas. Moitas grazas. Ben, adiantarlle o meu agradecemento ao Partido Popular e a IPORG por o voto da abstención, que gracias a esa votación eu espero que este punto saia aprobado hoxe daqui, e ao mesmo tempo creo que é unha cousa boa para este pobo, porque estamos falando de que levamos moitos anos con un contrato en precario, que ven sendo o mismo como sin contrato, por parte dunha empresa que está levando os traballos da recollida de basura, e que se están ademais pagando con reparos de intervención, como vostedes saben. Despois de un longo traballo que iniciou do mandato pasado o Partido Popular, con incluso estudos de campo sobre a posible licitación do servizo que a empresa Into Consulting, e que nos despois seguimos, pasando por a elaboración de uns pliegos que foron aprobados aquí, debatidos e consensuados con todas as forzas políticas, e que finalmente todo isto dimana en unha mesa de contratación que fai unha valoración previa de todas as ofertas económicas previa presentación das licitadoras. E como decía antes Fernando Guitián do Partido Popular, nada máis e nada menos que 14 mesas de contratación donde previo informe de un equipo técnico que valora ademais todo eso, nos, aínda así, a mesa de contratación, e digo nos porque está composta por quien lles fala como presidente, a concelleira de infraestructuras Iria Lamas, por o secretario municipal, por la interventora municipal e por o técnico de administración xeral, e como secretario o xefe de negociado de secretaría, que xa enlazando con eso, si non aparece a súa asinatura en algunhas datas é por mor de que estuvo de baixa laboral. E esas son as dúbidas, señor Gómez, que vostede ten ao respecto, que eu espero que lle queden aclaradas. Respecto ao que dice Pauliño del Río, o cal eu lle anticipo xa, pois bueno, a miña sorpresa de que o seu posicionamiento sexa contrario á aprobación deste punto, cando temos en conta que o problema de Gondomar é un problema serio de salubridade, ademais, donde temos a necesidade de levar a cabo unha recollida de selectivos acordes a un concello destas características con 75 km cuadrados de extensión e con 20.000 habitantes, pois se botan falta non arrimar o ombro en ese sentido. E se esgrimen argumentos como por que non remunicipalizamos o servizo, pero teño que lembrarlle que dos primeiros estudos de campo da empresa Indo Consulting se nos facían dúas advertencias moi claras á remunicipalización do servicio. Unha era a non viabilidade legal e outra era a problemática que iso originaba de que os empregados non podían ser subrogados. Bueno, sin esas cuestións que agora tamén non deixan de ser banales porque estamos falando do pasado, eu solo as traigo a colación para refrescar a memoria de por que non chegamos a esta conclusión da remunicipalización e si da privatización do servicio. E respecto a todos esos incumbentes que vostede decía
da proposta e demais, eu como obedecen a criterios técnicos e técnicos xurídicos, que son traballos que ao final elaboran o secretario municipal, a intervención municipal, ben é certo, sempre supervisados e baixo a responsabilidade directa do alcalde, non quero con isto eludir responsabilidades, pero sí creo que é necesario, e así mo traslado ao secretario, de que sexa el de viva voz quen lle conteste en ese senso. Por lo tanto, doy a palabra ao secretario municipal. Buenas tardes. En relación con las dudas suscitadas por el señor del Río, creo que son dos, fundamentalmente. En relación con la propuesta, si la propuesta sería correcto que la mesa de contratación propusiese a órgano de contratación, que en este caso es el pleno, la no exclusión o en su caso la exclusión de las empresas que estuvieran incursas en baja normal o desproporcionada, sería correcta, porque la mesa de contratación no puede excluir, tiene que proponer al órgano de contratación, en este caso el pleno, la exclusión, que es lo que se está haciendo. Eso por una parte. Cuando hace referencia a si en este caso lo que procedería sería la adjudicación, entendemos que no, de acuerdo con el 5612 del pliego, de acuerdo con el 152, hablo de memoria, del texto refundido de la ley de contratos, lo que procede en este caso es que la mesa de contratación proponga que se requiera la documentación al que en principio va a ser adjudicatario, que no necesariamente tiene que ser el adjudicatario final porque puede ser que no la presente o que la presente incorrectamente. Eso en relación con la primera aclaración que pedía. En relación con la segunda aclaración, que es el informe externo de TIRSE, a TIRSE se le pide un informe sobre la baja normal o desproporcionada. TIRSE en este caso hace referencia a la actuación de la mesa de contratación en relación con la apertura del sobre C. Es algo que no se le pide, con lo cual es algo que ni siquiera tendría que haber informado. En cualquier caso, cuando TIRSE hace referencia a que podría o tal vez debería haberse excluido a una empresa, la mesa valoró los dos criterios que están manejando Tribunal Supremo, Tribunal Central de Recursos Contractuales, diferentes juntas consultivas de contratación administrativa, entre ellas la Junta Consultiva de Aragón, y se guió por la doctrina mayoritaria, en este caso que sería el principio antiformalista. Es decir, cuando hay determinados defectos en la presentación de la oferta, que en cualquier caso son fácilmente entendibles mediante una mínima aclaración sin necesidad de que se complete, la doctrina mayoritaria es el principio antiformalista, porque si no sería contrario excluir a esas empresas al principio de concurrencia, que es precisamente lo que se persigue en la contratación pública. En relación con esto y en referencia al acta de la mesa de contratación en la que se decide no excluir la oferta de CESPA, si no recuerdo mal, en dicha acta consta un informe del Tribunal Central de Recursos Contractuales y se hace referencia a la jurisprudencia del Tribunal Supremo en este ámbito, con lo cual entendemos que la mesa sí que actúa correctamente aplicando un principio antiformalista ahora en no excluir las ofertas. Que se basan en eso fundamentalmente, el principio de eficiencia en el gasto público, ahora de conseguir la mejor oferta, y principio de concurrencia. Gracias, señor secretario. Abrimos, si queredes, un turno de réplica o simplemente pasamos xa a votación de este punto. Pide a palabra o señor del Río, ten vostede a palabra. Gracias, señor alcalde. Eu podo entender que vostede lle dé as gracias ao Partido Popular e aí por qué, e vostede ten un e que diga que ten un problema serio de salubridade e de que estábamos en e que estamos que temos 75 kilómetros cuadrados e todo e que estamos en precario. Estamos en precario gracias a vostede e estamos pagando por reparos gracias a vostede. Porque cando cabe estaba no goberno quiso solucionar este asunto e decir e chegar a un acordo coa empresa á hora de non pasar unha serie de facturas desproporcionadas, vostedes se puso de parte da empresa e a pagar punto pelota. Entón, vale, é unha opción tan respetable como calquera outro, pero falar agora dos problemas que teñen que ten Gondomar dicindo isto,
Ben, nos advertimos, é certo que non vamos a volver a entrar no debate da remunicipalización, da non viabilidade legal, de que non se pode subrogar, simplemente volvemos a decir, veremos que pasa de aquí en diante co conxunto de traballadores e traballadoras que están en este momento se van a subrogar. E sobre todo, cando dende a primeira empresa e a segunda empresa, curiosamente, este pleno se ten que pronunciar sobre a súa non exclusión por baixa temeraria. Despois xa sabemos o que va a pasar. As empresas collen o servicio tirando para baixo e logo eso se mira quen paga o pato, os cidadáns e os traballadores. A respecto do que di o secretario, me parece ben, e non vamos a entrar aquí en un criterio técnico, evidentemente, pero me parece simplemente, para non respeto absolutamente a súa opinión, e posiblemente teña razón. Pero entón, cando o informe de TIRSE chegan as conclusións e vostede a mesa as fai súas, evidentemente logo non pode coller parte do informe que lle guste e decir esto o collo, e parte do informe das conclusións que lle guste e decir que non me gusta, e entonces decido según unha cousa e a outra. Con respecto a CEPSA, eu que sepa, nos evidentemente manifestamos estas dúbidas que temos e nos reafirmamos no voto en contra de pedir, evidentemente, en este momento, de requerir a documentación a esta empresa. Gracias. Gracias. Vale, para rematar, e a modo de conclusión, solo teño que decirlle unha cuestión da que non estou de acordo. Ai, perdón. Bueno, vale, contesto, despois doi a palabra ao teniente alcalde. Perdone, señor Araújo, non o había visto. Decirlle que eso de que a empresa está, GESECO está operando en este concello por culpa miña, é decir moito. Eu aquí levo 3 anos e GESECO leva 20, e sin contrato leva bastantes máis dos que levo eu. Sí, claro. Cando vostede era goberno, e demais concellero de Economía e Facenda, que vostede machaca a min a responsabilidade de que GESECO siga aquí, convén decir e convén aclarar, señor Paulinho, que vostede o que pretendía é que GESECO recollera, pero que vostede non lle quería pagar. E vostede o que lle dixo é que non lle quería pagar as facturas se non se abría unha vía de negociación. Pero bueno, como en este sentido vostede o que quere xenerar un debate e generar unha controversia para que ao final isto se embarre, eu non lle vou a entrar en eso. Mire, eu que si sei é que despois de moito tempo e de moitos anos GESECO cun servicio precario e nefasto para os intereses dos veciños de Gondomar, nos que non chegamos ao goberno puxémonos a traballar e a seguir o que había feito para licitar o servicio e darlle a Gondomar un servicio óptimo de recollida de selectivos. A pesares de non ter a maioría necesaria en este plenario para aprobar determinadas cousas, chegamos a consensos con todas as forzas políticas, agás con vostede, que sempre o tuvemos en contra, como hoxe, e aquí temos verdadeiramente agora encima da mesa un traballo feito, un pliego, unhas ofertas presentadas, unhas ofertas valoradas, unha proposta de unha empresa que vai a operar do noso concello de acordo aos termos de legalidade, un requerimento de documentación, e se todo vai ben, en breve plazo de tempo tendremos en Gondomar unha empresa traballando de acordo á legalidade e transformando íntegramente o noso concello para facelo un concello máis limpio, máis saludable, traballando coas enerxías renovables e todo eso que vostede sei, o reciclase e demais. E a mí me parece moi ben que vostede consulta a documentación, que prestado o seu deber, que se preocupe por os traballadores e que sembre a dúbida de que os traballadores, a ver que pasa con eles, pero eu sabe que sempre podo pecar de moitas cousas, pero falo de frente, como digo, sempre hai unha cámara gravando, e lle digo aos traballadores de GESECO que non se preocupen, que non van a ter ningún problema porque van a ser subrogados. Ah, sí, subrogados, claro. Sí, pero sí, que non se preocupen, porque hai garantías xurídicas e hai responsabilidade política para que non
teman o máis mínimo polo seu puesto de traballo. Faltaría máis. É unha das cousas, é unha das premisas que sempre se tuvo en conta desde o minuto un deste goberno. Manter os traballos que ahora mismo teñen. E iso vai así. Despois, hombre, usted diga o que queira, pero desde logo eu que quero é que de maneira inmediata se empece a limpiar Gondomar, a baldear as calles, a limpialas, a barrelas, a cambiar contenedores e a transformar o medio ambiente. E di vostede, e aquí ven a contar cousas e tal, como dicindo, a soltarnos o rollo, non? Dixo antes e agora casi o está pensando. Pois mire, os plenos están para eso. Aquí se ven a falar dos problemas de Gondomar e a falar dos problemas das súas xentes. E é o que estamos facendo. Non estamos falando de nada que non teña que ver con Gondomar. Estamos falando da recollida de selectivos. E entonces en ese debate estamos. E perdone que, moitas veces, está ben dicirlle a xente e a vostede, por que non, que Gondomar ten 75 km cuadrados e 20.000 habitantes e máis de 800 contenedores. Por lo tanto, mire se si estamos falando dun servicio necesario e fundamental. Moitas grazas. Ten a palabra o señor Araúxo. Nada, simplemente era para fixar o noso voto, que antes non pasou por min a rolda. Eu non vou abondar no argumentario que demos cando a aprobación do prego de condicións, é o mesmo, e en coherencia con ese argumentario e con aquel voto, pois imos mantelo tamén. Por lo tanto, imos a absternos. Nada máis, gracias. Ten vostede a palabra, señor Pauliño. Gracias, señor alcalde. Simplemente para darlle un dato, porque a mellor, ás veces, as cousas se esquecen. Cando vostede non ten moita salida, sempre recurre ao meu pasado. E entonces eu vou a dar, simplemente porque teña aí, porque primeiro acusa a esta formación política de estudiar seus expedientes e de decir as cousas de frente e de plantear as dúbidas que ten no pleno, pero previamente nos acusa de embarrar. É dicir, ni unha cousa ni unha contraria. Mire, sabe cal foi o último subida legal de GESECO, feita polo órgano competente que marcaba o prego de condicións no 2008. E sabe quen estaba no goberno? Esta señora, ese señor que ten vostede ahora de teniente, e máis eu. E eu era concelleiro de economía, fixen o meu traballo. Foi o último prego subida que se fixo legalmente en Gondomar. Eso como dato. Logo, eu supoño que a vostede non lle gusta que este grupo se estudie os expedientes e se tome en serio o seu traballo e presente as dúdas que teña. O vamos a facer, lle guste ou non lle guste. Eso é todo. Grazas. Pois mire que pasaron anos, desde 2008 a 2018, 10 anos, e ainda seguimos a voltas con GESECO. Tuvemos que chegar ao noso goberno para darlle unha solución a isto. Bueno, pois mire, hoxe, desde logo, eu a verdade me sinto, por a parte jurídica se explicou o secretario, e vostede aceda a documentación e faga o seu traballo de control, de fiscalización, de fiscal, do que queira, non? Isto, hoxe o que si é certo é que vamos a ter unha empresa que vai a estar da tesitura de presentar a documentación necesaria en un plazo de 10 días para ser a concesionaria que resultou elexida para a recollida do lixo. E hoxe se vai a sair eso adiante, salvo que cambien vostedes o voto, ca abstención de todas as forzas políticas, incluído o goberno, tamén hai que decilo, hai unha abstención por parte de, creo recordar, ¿no?, por parte do goberno, acá por parte do goberno, por parte da parte do goberno, que se vai a abster de facer isto. Isto son as paradoxas da vida, máis si cabe cando se é teniente de, cando se é concelleiro de medio ambiente. Pero bueno, nós aquí estamos. E hoxe espero que non cambien o voto, por lo tanto non vou seguir falando, non nos quero enfadar, quero que levanten rápido a máa que se asteñan para que isto salga, porque vai ser o mellor para todos nós. Por tanto, votos a prol da aprobación deste, perdón,
o concelleiro Javier Gregores pide ausentarse da votación. ¿Quere explicarlo usted? Sí, doy a palabra al señor Gregores. Bien, buenas tardes, alcalde. Buenas tardes. Quería preguntar si es que puedo votar o no puedo votar. Sí, está aberto, sí. Ahora lle pregunto, o sea, yo explico antes o secretario, bueno, esto todo ben porque o concelleiro, como é empregado da empresa que actualmente está prestando servicio, GESECO, pode haber unha serie de intereses difusos a mellor da votación e non quere enturbiar para nada o proceso deste pleno. Entonces facía antes a consulta ao secretario municipal se era convinte pois, que se ausentase, no, que non se estuvese soamente, senón ausentarse da votación do pleno. Eu vou dar a palabra ao secretario para que yo diga él, inda que xa yo explica. Buenas tardes de novo. De acuerdo con la ley de bases y el ROF, lo más correcto sería que sí que se abandonase el salón de plenos en este punto. Luego, una vez terminada la votación, que... Gracias, señor Gregores. Entonces, abandona esta sesión plenaria. Sometemos a votación este punto. ¿Votos a prol de este punto? 4 votos a favor. ¿Abstencións? 2, 4, 6, 7, ¿no? 7 abstencións. ¿Votos en contra? 8. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 votos de abstención. En contra, 3. Por lo tanto, como requiere mayoría simple, queda aprobado este punto. Pasamos al punto siguiente. Señor Gregores, ¿se puede tomar otra vez asiento? ¿Dónde está mi programa? Perdón, está. Ben, o punto número 6, a presidencia deste plenario vai a retirálo. Non vai a sair, non se vai a someter a debate nin a votación. Explico brevemente por que quero retirar este punto. Este punto consistía simplemente en delegar a competencia do pleno do alcalde para que posteriormente, unha vez que presentara a documentación necesaria á empresa proposta para adjudicación, o alcalde pudera asinar xa ese contrato sin necesidade de que tuvera que volver a pasar por o pleno da corporación. Iso ganaríamos tempo á hora da adxudicación e ao mesmo tempo evitaríamos ter que facer un pleno extraordinario, ¿no? Pero consultando os servicios xurídicos e a intervención municipal, isto chegamos á conclusión, ¿no? Se concluiu que este punto require o da adjudicación da empresa require maioría absoluta e así fala de maioría especial a lei de base do régimen local a 785 e por votación especial hai que entrar en maioría absoluta. Por lo tanto, si é maioría absoluta non é delegable do alcalde esta competencia porque todas as competencias que en pleno requiran maioría absoluta para a súa aprobación non son delegables do alcalde de acordo ao artigo 45 e 47.2 do mesmo texto legal, a lei 785 de régimen de bases local, régimen, lei de bases de régimen, xa non me sale, lei de bases de régimen local. Por lo tanto, non cabría posibilidade de facer esta delegación de competencias. E entonces, pues nada, isto unha vez que sea requerida a documentación e sea presentada, pues non queda outra que facer un pleno extraordinario ou ben facelo coincidir co pleno ordinario de principios de outubro. Veremos en que prazo presentan as empresas pois a súa documentación. Moitas grazas, entonces suprimimos este punto. Pasamos de seguido o apartado de mocións, rogos e preguntas. O punto número 7, temos unha moción. Se me collera a documentación.
una moción presentada por el Grupo Municipal CABE, por Paulinho de Río, que versa sobre las actuaciones inmediatas del Centro de Saúde de Gondomar, que, bueno, tenga a su potestad de defender, pero creo que a estas alturas todo lo que pide está ya más que resuelto. Por lo tanto, invito a que si quiere retirarla o si no, defenderla, como usted considere. Tenga palabra. Gracias, señor alcalde. Bueno, este es una de las ocasiones en que hay que felicitar al Gobierno. ¿Por qué? Porque fixo, a pesar de que parte de lo que fixo no aprobó uno pleno, la anterior moción, esta moción está cumplida íntegramente. No solo lo que pedimos ahora, es decir, a sala de poso, preparto, que se llaman a sala de comadona, se le cambió o todo piso, se adecentó o que eran las paredes e o zócalo, se colocaron las persianas que pedíamos na moción, se colocaron os traslúcidos nas xanelas que tamén pedíamos, se limpou o reloxo, se quitaron os grafitis dos paneles de madeira, é dicir, se fixo unha actuación que recollía tanto a moción que se aprobou no anterior pleno como esta que vamos a presentar. Por lo tanto, felicitamos ao Goberno porque nos fixera caso e o mellor, se lle fixera máis caso a CABE, igual lleva mellor. Gracias. Retiramos a moción, señor alcalde. Moitas grazas. Seguinte moción é presentada tamén por o Grupo Municipal CABE, unha moción presentada por a concelleira Fátima Rodríguez sobre o demandar un reparto máis igualitario e xusto das subvencións da Xunta ao Concello de Gondomar e demais concellos galegos. Ten a palabra a concelleira, señora Fátima Rodríguez. Boas noites a todos e a todas. Esta moción presentámola porque o venres 4 de maio a Xunta repartiu 4 millóns de euros en axudas a concellos en só 12 minutos. Esta línea de subvención saliu ás 12 da noite e ás 12 minutos xa estaba toda repartida. E entón isto pois resultanos un pouco extraño, un pouco que dá lugar a un tipo de interpretación que a mellor algún tipo de concello xa estaba avisado destas subvencións. Vou a ler a moción. Moción para demandar un reparto máis igualitario e xusto das subvencións da Xunta ao Concello de Gondomar e demais concellos galegos. Exposición de motivos. O venres 4 de maio, o DOGA publicaba as bases reguladoras da convocatoria de subvencións destinadas á creación ou mellora de infraestructuras e equipamentos nos concellos de Galicia para o ano 2018. Unhas axudas en réxime de concorrencia non competitiva, que polo mesmo se resolven de acordo á orden de rexistro das solicitudes presentadas e ata o esgotamento do crédito disponible. O crédito total desta liña de subvencións era de 4.381.543 euros, divididos en 2.882.373 euros para o ano 2018 e 1.499.170 para o ano 2019. E dispúñase unha axuda máxima por concello de 500.000 euros, co IVA incluído. A convocatoria para presentación de solicitudes abriuse ás 0 horas do día 5 de maio e a última solicitude que puido ser concedida antes do esgotamento total do crédito tivo entrada no rexistro electrónico da Xunta de Galicia ás 0 horas 12 minutos e 18 segundos, como consta na resolución do 6 de xullo de 2018, polo que se dá publicidade ao esgotamento do crédito da orden de 25 de abril de 2018, DOGA 4 de maio, pola que se establecen as bases reguladoras e se convocan subvencións en réxime de concorrencia non competitiva, destinadas á creación ou mellora de infraestructuras e equipamentos nos concellos de Galicia para o ano 2018. Non nos parece acaído este sistema de adxudicación de subvencións, xa que consideramos máis xusto que se faga a través de baremación de méritos. Cando menos, a Xunta de Galicia tiña que ter ampliado o crédito.
Todo isto provoca sospeitas de que non se trata todos os concellos por igual en función da súa cor política. No Parlamento Galego, o Grupo Parlamentario de En Marea xa ten resistado unha proposición non de lei ao respecto, denunciando esta situación e práctica e demandando unha solución por parte da Xunta de Galicia. Dita proposición ten por obxecto que o Parlamento Galego insta a Xunta de Galicia a abrir de novo a convocatoria de subvencións destinadas á creación ou mellora de infraestructuras e equipamentos nos concellos de Galicia en réxime de concorrencia competitiva, fixando unha baremación nas bases reguladoras da orde. Por todo isto, dende o Grupo Municipal de Gondomar Concello Aberto, presentamos para aprobación do Pleno Municipal os seguintes acordos. Que o Concello de Gondomar apoie esta proposta e demande unha solución por parte da Xunta de Galicia, instando a Xunta de Galicia a abrir de novo a convocatoria de subvencións destinadas á creación e mellora de infraestructuras e equipamentos nos concellos de Galicia en réxime de concorrencia competitiva, fixando unha baremación nas bases reguladores da orde. E segundo, dar traslado deste acordo plenario ao Parlamento de Galicia e á Xunta de Galicia. Moitas gracias, concelleira. ¿Alguna intervención al respecto? Ninguna. Sometemos a votación esta moción. ¿Votos a prol da mesma? ¿Abstencións? ¿En contra? Queda aprobada. Siguiente moción presentada por el Grupo Municipal Socialista. Y como saben, esta moción en sí consiste en darle garantías o Monte Galiñeiro como un espacio de protección natural do pexón, do futuro pexón, instar a Xunta de Galicia tamén para que a Serra do Galiñeiro sexa incluída da Red Natura 2000 da próxima revisión e ao mesmo tempo iniciar os trámites administrativos para que o Monte Galiñeiro pase a ser un enil e para máis redundancia leemos a moción e a defende a concelleira Iria Lamas. Ten a palabra, concelleira. Gracias, alcalde. Buenas noches a todos. O Grupo Municipal PSDG-PSOE de Gondomar, o abeiro da disposición na legislación vixente, presenta para o seu debate a votación a seguinte moción en relación a mellorar a protección do espazo natural da Serra do Galiñeiro. Exposición de motivos. A Serra do Galiñeiro é un sistema granítico montañoso que se localiza no suroeste da comunidade galega. Os seus case 10 km de longitude discorren paralelos á depresión meridiana e conforma así, xunto aos montes do Faro de Budiño e a Serra do Galiñeiro, o Gran Val do Louro. A súa extensión comprende os municipios de Vigo, Gondomar, Porriño, Mos e Tui, e os seus picos máis altos superan os 700 metros. O máis alto é o cume que dá nome á serra, que ascende ata 709 metros. Cara ao norte, varias cotas superan os 650 metros, entre eles as que conforman a peculiar silueta de crista do Galiñeiro. A serra é un gran destino para os amantes da escalada, que fan das súas paredes fantásticos ximnasios naturais para a práctica e goce deste fermoso deporte. Son varias as rutas que atravesan os seus cumes desde as que se divisa unha das mellores panorámicas do sur de Galicia. Incluso a espeleoloxía ten o seu oco nesta serra xa que existen diversas cavidades rochosas e mesmo hai poucos descubríronse unha das máis grandes cavidades graníticas de Europa nas inmediacións do Monte Aloia. Ademais do seu patrimonio natural e paisaxístico, a serra está repleta de restos históricos de diversas épocas, como poden ser petroglifos, mámoas, castros, calzadas, capelas, muiños, fortalezas, murallas. Todo isto propiciou que o Galiñeiro sexa un referente e un lugar de gran interese para os habitantes dunha das zonas máis densamente probadas da rexión galega. Toda a serra foi obxecto desde hai moitos anos nunha imensa manipulación humana, en forma de canteiras de granito ou plantación de especies arbóreas dañiñas que os ecosistemas autóctonos galegos. Ademais, foi moi castigado por grandes e frecuentes incendios que deixaron as hallas dos montes abatidas en gran parte. Agora pode ser que os seus cumes úsense para colocación de parques eólicos e mesmo as súas rocas sexan removidas para procurar de terras raras.
Por todos estes motivos sinalados anteriormente, o Grupo Municipal Socialista de Gondomar solicita ao Pleno da Corporación tomar os seguintes acordos. Primeiro, declarar a Serra do Galiñeiro espazo de protección natural no peixón de Gondomar. Segundo, instar a Xunta de Galicia a que a Serra do Galiñeiro sexa incluída dentro da Red Natura 2000. Terceiro, iniciar os trámites administrativos para instar as administracións a que a Serra do Galiñeiro sexa incluída dentro dos especios de interese local, ENIL. Cuarto, presentar esta moción no resto dos concellos. Moitas grazas, señora Lamas. Sometemos a votación, se nadie... Sí. Señor Gómez, ten vostede a palabra. Vamos a ver, nos estamos de acordo en parte ca moción, pero en outra parte non é que non estemos de acordo, temos dúbidas, non? Vamos a ver, o límite que se pide, vamos a ver, na Serra do Galiñeiro, por exemplo, na parroquia de Morgadáns en Prado, non? Prado, pois, igual, non sabemos ahora exactamente a línea que pode coller isto que se pide, non? E, bueno, pois sí que hai un barrio da parroquia de Morgadáns que igual lle poda afectar directamente, polo cal nos preferimos cando se faga o pesón que se estudie e que se mire. O pesón é unha cousa que hai que miralo, hai que debatilo e hai que votalo, claro. E, bueno, eu creo que tocará facelo ao próximo goberno, aquí este concello, polo cal non vamos... o que dicía, non estamos en contra, non vamos a votar en contra, pero polas dúbidas que temos, polo que lle pode afectar na parroquia de Morgadáns, na zona de Prado, nos vamos a ester nesta moción. Nada máis, gracias. Moitas grazas. Señora Varela, ten a palabra. Grazas, boas noites. Bueno, non simplemente a intención do noso grupo votar a prol desta moción, pero queríamos facer unha puntualización que, bueno, o parque eólico parouse fai uns anos foi grazas a presión social que houve en contra. É importante non desmobilizala, deixar claro que é importante dar figuras de protección ao Monte Galiñeiro, por suposto, pero hai que ter en conta que incluílo no PESOM como un espazo de protección non asegura en absoluto que non se faga un parque eólico. Se se fai unha declaración de interese supramunicipal, o parque eólico se pode facer perfecta e legalmente, como se están facendo moitos sitios do país, en lugares onde están en territorios declarados espazos de protección nos respectivos plans xerais. Entón, bueno, a xente ten que ter isto claro, de que a ameaza do parque eólico se concreta, pois vai necesitar tamén de movilización, e que simplemente unha protección nun hipotético pexón que se aprobe non é suficiente. Nada máis. Grazas. Señor Guitián, ten a palabra. Grazas. Nós imos votar en contra. Non porque non estemos de acordo no fondo da moción, pero nos parece que non é a maneira. Nós creemos que aquí hai un goberno que é o que ten é competente para dirixirse ou declarar ou que sexa necesario a este respecto. E por outra banda, o planeamento se fai a través do PESON. Vostedes tiveron unha oportunidade de aprobalo que desaproveitaron, pero aínda máis, levamos casi 3 anos e medio que non temos nin planeamento, nin PESON, nin se ve cando se vai ter, nin cando non se vai ter, nin temos comisión, nin temos nada. Nos aprobar planeamento a través de moción non nos parece adecuado. Votaremos en contra. Grazas. Grazas. Bueno, decirlle que ao respecto non estamos aprobando planeamento ningún, simplemente estamos tendo unha idea que debemos coincidir todos en que do novo presón, que non é nada novo porque xa hai declaracións institucionais ao respecto e acordos plenarios que así o recollen en anteriores sesións, donde se lle daba unha protección de espacio natural ao Monte Galiñeiro da redacción do novo plan. Para reforzar máis, si cabe, e que os antigos acordos non queden de alguna maneira do olvido e do anacronismo, creemos ademais necesario, estou convencido que todos coinciden en isto, salvo vostedes, en que era necesario. Ao mesmo tempo, tamén creemos necesario que da próxima revisión que a Xunta de Galicia faga da Red Natura 2000, que incluya tamén esa zoa como
unha red destas características e, como non, desde as administracións e desde o propio Concello, dentro das competencias de política e da potestad municipal que temos, vamos a requerir e a solicitar da Xunta de Galicia que este espacio sea declarado un espacio de interés local, que é un enil. E, como decía a señora Valela, sí que é certo que para nada garantimos que isto quede protexido, porque a Xunta pode, a través dun plan sectorial de interés xeral, supramunicipal, pois autorizar ademais os parques eólicos, non? Pero bueno, eu creo que o movimento asociativo en defensa do Monte Galiñeiro é algo que está constatado, e así o poden ver da documentación que se asunta. Incluso, a modo de exemplo, hai unha asociación pola protección da Serra do Galiñeiro que incluye xa documentación necesaria e incluso insta o concelleiro de Medio Ambiente e o alcalde a ter unha xuntanza para tratar estos temas e outros máis, non? Plataformas, movimento asociativo, non é nada novo. Eu tamén quero decir que isto simplemente non é máis que traer a colación, repito, unha vez máis, a protección que lle debemos que dar ao Monte Galiñeiro, que ademais todos os partidos políticos casi coincidimos. Pero sí que é certo que non podemos baixar a garda e debemos estar movilizados, unidos, e pelexar por o Monte Galiñeiro si verdadeiramente queremos que sexa un bien material e inmaterial a preservar. Si non hai máis intervencións, sometemos entonces a votación esta moción. Votos a prol da mesma. Abstencións. Votos en contra. Queda aprobada esta moción. A seguinte moción presenta o Grupo Municipal Manifesto Miñor, a través de Antonio Araúxo Quintas, e vai sobre o transporte público en Gondomar e da súa contorna da área metropolitana. Ten a palabra para a súa defensa o señor Araúxo. Grazas, alcalde. Boas tardes. Bueno, eu creo que acabamos de comprobar agora algo que polo menos para nós é positivo, e é que esta corporación e este goberno son gobernos e unha corporación plural, moi plural. A prova é que estamos cinco grupos aquí representados, onde todos temos posicionamentos, posturas políticas, ideolóxicas diferenciadas, e que manifestamos no pleno como consideramos oportuno. Eu creo que iso é positivo. Afortunadamente, a política do século XXI acabou con aquilo da audiencia de vida e toda esa historia, e non pasa nada, porque o goberno presentemos mocións diferentes, votemos diferentes, etcétera, etcétera. Nos vémolo como algo positivo. Dito isto, respecto da moción, eu, o meu grupo que fixo foi transcribir literalmente unha proposta que nos veu a todos os grupos por parte da Asamblea Veciñal por un transporte digno en Gondomar. Eu, se a presidencia deste plenario o admite, e se algún membro ou alguna persoa representante deste colectivo quer defendela aquí publicamente, eu cedolle a miña voz e que o poidan facer. Non hai ningún problema. Pero bueno, a decisión, en todo caso, que a tome o alcalde, que é quien preside esta mesa. Grazas, Araúxo. Ben, inda que ben é certo que o procedimento non sería o máis correcto ahora de que nadie dera lectura dunha moción, según me indica o secretario, pero bueno, tamén eu creo que mal non lle vai a facer a nadie, nin creo que vamos a ter un problema porque alguén isto da plataforma, si ten a ben ou si quere leer a moción en nome do grupo municipal, isto manifesto mellor que faga lectura da mesma. Entonces, vai a facelo a presidenta da plataforma por o transporte digno en Gondomar, Manuela Rodríguez, a quen lle damos de maneira excepcional a palabra. Señor Guitián, bueno, era por... Boa noite. Grazas ao Grupo Municipal de Manifesto Miñor por facer súa a nosa iniciativa,
cosa que tuvemos que saber non por eles mesmos, que tamén é un detalle, pero bueno, en todo caso, enterámonos onte a través da Secretaría do Concello. E por eso estamos aquí, fixemos un chamamento ademais para que viñera xente, para que soubera que se iba a tratar. Grazas, repito, e grazas tamén ao Pleno no seu conxunto por deixarnos ter voz aos veciños e veciñas de Gondomar. Debo decir, ademais, non son a presidenta de a plataforma, son a voceira da Asamblea Veciñal, digo porque non quede que son algo que non son. Ben, esta iniciativa veciñal di así. Manuela Rodríguez, bueno, nada, exposición de motivos, quien a presentaba era voceira, dice, o Pleno da Corporación de Gondomar, é o mesmo, ¿no? O texto. O Pleno da Corporación de Gondomar aprobou en febreiro de 2017 a incorporación do noso Concello no Convenio de Transporte Metropolitano na área de Vigo. Porén, reiteradamente, o Goberno da Xunta de Galiza nega ás veciñas e veciños esta integración. Con esta actitude, o Goberno da Xunta impide que as veciñas e veciños de Gondomar poidamos usar a tarxeta metropolitana nos nosos desplazamentos desde e até Gondomar. Nos temos que pagar billetes por riba do triplo do que nos custarían coas bonificacións da tarxeta. As nosas mozas e mozos menores de 19 anos non teñen dereito a viaxar en gratis como os do resto do Valmiñor. Mas non conforme con iso, este mesmo goberno galego súbenos as tasas incrementando os precios dos billetes até un 20%. En casos hai que máis, pero bueno, en todo caso hai puña iso. Así, male a contar con dúas empresas de transporte operando en Gondomar por culpa das decisións tomadas desde o goberno da Xunta, temos o peor servizo de transporte de toda a área metropolitana de Vigo e o máis caro con diferencia. Mas os agravios non rematan aí. Por contar só os máis recentes recortes no históricamente precario servizo de transporte de viaxeiros e viaxeiras entre Gondomar e os concellos limítrofes, podemos citar que leven anos impedíndonos viaxar en ATSA directamente desde a vila de Gondomar a Vigo e viceversa, que no ano 2013 se permitira que a empresa ATSA eliminara a metade das frecuencias entre Gondomar e Vigo, o que afecta a todas as parroquias de Gondomar, pero tamén nomeadamente as que se dirixen hacia as persoas que viaxan non hacia Vigo, sino tamén hacia outro lado do Val, non? Que non contemos con transporte o cubi nin interparroquial, nin cos concellos da propia Valmiñor, que desde o 30 de xullo, desde este ano, a empresa Melitur elimine varias das frecuencias entre Gondomar e Vigo e moitas das máis necesarias que comunicaban as parroquias coa vila de Gondomar e con Vigo. Este último caso, máis recente, e citas este caso porque é máis recente, pero non por citar unhas parroquias en particular, que foi unha das como se chama, das cousas que nos fixeron notar outro día ali, que non se falaba de Donas, Mañufe, Borreiros, Vilaza, pero sí que están citadas en canto hai modificacións que se fixeron nas líneas e nas frecuencias que afectaron a todas as parroquias. Outra cosa que non estén citadas nominalmente. Bueno, digo, en todo caso, isto que o último caso máis recente, o de Melitur, provoca que nas parroquias de Chaín, Morgadáns, Peiteiros e Couso, 3.800 habitantes, un 24% da poboación total do concello, quedesen as liñas a Vigo das primeiras horas da mañá, das 7 e as 8, tendo que se desplazar por outros medios a coller o autobús en Gondomar. Isto supón un incremento de tempo e ou de custe económico nos desplazamentos que pode levar algunhas persoas, mayoritariamente mulleres con traballos de xornada e salarios reducidos, mas moi necesarios para manter as economías familiares, a ter que deixar os seus traballos de non se repoñer estes eses horarios, ou que se vexan sen as liñas de Gondomar das primeiras horas, as necesarias para chegarse á vila, para acudir ao centro de saúde, a realizar analíticas, controles e citas médicas, ou a realizar xestións bancarias e comerciais. O mesmo que pasa, por exemplo, na parroquia de Vincios, que ten 2.260 habitantes, casi un 15% do total, xa que o primeiro autobús que sae de Vigo para Gondomar pola mañá chega a Gondomar ás 10 da mañá. Pero os nosos gobernantes poñen os informes económicos das empresas por diante dos intereses da veciñanza, por diante dun servicio público imprescindible como é transporte público colectivo, e outorgan as reduccións que as empresas de transporte solicitan sen previamente contrastar e poñer en común cos colectivos os que lle fai afectar, sen consensualas. Sen antes poñer en práctica medidas e campañas de de fomento do uso do transporte público colectivo que o fagan viable, mesmo desde o punto de vista da empresa, como por exemplo a implantación da tarxeta metropolitana, que o reducir tanto o custe do billete sae de por sí un incentivo, tal e como di o propio convenio de transporte metropolitano da Xunta, ou das medidas de discriminación positiva do transporte colectivo frente
rendimento particular. E nin se lles ocurre ver o transporte colectivo de viaxeiros máis alá dunha perspectiva economicista, senón tamén como unha alternativa máis limpa e sostible ambientalmente falando. A veciñanza de Gondomar, afectada polo cada vez máis cativo e deficiente servicio de transporte colectivo de viaxeiras e viaxeiros, temos solicitado unha reunión ca Conselleira de Infraestructuras desde o 4 de maio deste ano e non obtivemos nin a máis mínima resposta. Mais non imos parar até que consigamos o servicio de transporte que as veciñas e os veciños de Gondomar precisamos. Por todo o exposto, en este caso éramos a Asamblea Veciñal polo Transporte Digno en Gondomar, en este caso sería Manifesto Miñor, supoño, solicita do Pleno da Corporación os seguintes acordos. Instar o Goberno galego a que convoque a maior brevidade posible unha reunión da Comisión de Seguimento do Convenio de Colaboración para o Desenvolvemento Conxunto do Transporte Metropolitano de Galiza na área do Transporte Metropolitano de Vigo, que inclúa na súa orde do día a incorporación do Concello de Gondomar no demandito Convenio do Transporte Metropolitano, para que se faga efectiva e que a súa veciñanza poida dispoñer da tarxeta metropolitana e dese xeito beneficiarse dos descontos no importe dos billetes co conseguinte aforro nos gastos de desprazamento. Tamén instar ao Goberno galego a que convoque de inmediato unha reunión de representantes da Dirección Xeral de Mobilidade con representantes do Concello e da Asamblea Veciñal por un transporte digno para Gondomar, co fin de buscar solucións inmediatas á situación de deterioro do servizo de transporte no noso Concello, quer se decir, os recortes e as frecuencias. O outro punto era apoiar a manifestación, pero como non foi feito daquela, pois agora non há lugar, entendo. Grazas por todo. Moitas grazas. Algúnha petición de palabra? Ningunha. Señor Pauliño, ten a palabra. Grazas, señor alcalde. Ben, a postura de Gondomar Concello Aberto, tal como vostedes saben, foi e será contraria a subvención do transporte metropolitano por parte do Concello. Votamos aquí dúas veces en contra cando trouxo a proposta o Partido Popular e o trouxemos cando trouxo o Partido Socialista, porque non nos parece, na nosa opinión, que poda haber cidadáns de primeira e de segunda en Gondomar e que a mobilidade dos veciños e veciñas de Gondomar pasa por un conxunto de medidas que en parte explicou a representante da Asociación por un Transporte Digno en Gondomar, porque un transporte digno en Gondomar non é só que con cartos propios do Concello lle demos 90.000 euros a Xunta de Galiza, que é quen ten a competencia e ten que realizar o servicio. E dándolle eses 90.000 euros, evidentemente, sin solucionar ningún dos problemas que temos en Gondomar. Aquí se expuseron moi clariño. Seguimos co anacronismo de non poder ter un servicio directo desde Gondomar a Vigo, xa que non pon conflito esta medida, o conflito histórico das concesións das dúas empresas, e iso competencia da Xunta de Galiza, e pudo negociala cando se fixo a incorporación do transporte metropolitano e non lle deu a gana, porque ao final eses 90.000 euros que van a salir de todos e cada un dos veciños a través dos nosos impostos van a ir aos petos da Xunta de Galiza e directamente a estas empresas de transporte que nos están mal dando un servizo. Porque igual que hai que subvencionar un servizo de transporte cara a Vigo, hai que subvencionar un transporte entre as parroquias e o centro da vila, que non se fai. E o mesmo dereito que teñen os rapaces de ir a Vigo, independentemente da súa renta económica, tamén os teñen os rapaces que van a estudiar o CUBI e que non soluciona o problema e que nos non lle damos solución. E igual dereito teñen os veciños e veciñas das parroquias a poder ter algún tipo de transporte para poder baixar o centro da vila
a comprar, a ir a la biblioteca, a ir a un centro de trabajo, a ir al médico o ir a pasear. Y esto no nos soluciona. Sabémoslo. Sabémoslo que no lo soluciona. Sabemos que estas empresas que están reduciendo de forma absolutamente escandalosa los servicios, les va a dar igual. Les va a dar igual. ¿O es que acaso que mejoraron los servicios, estas carencias, que curiosamente son carencias que tienen los tres concellos de Valmiñor? ¿O acaso o problema que teñen o as comunicacións con as parroquias, os problemas que teñen de ir ao CUBI, os problemas que temos de movilidade entre os concellos se solucionaron en Bayona e en Engrar en entrar no transporte metropolitano? Non, simplemente toda a poboación subvencionou un transporte que era obligación da Xunta dala, e a Xunta, a quen lle queremos dar os nosos cartos, que de balde aquí non hai ninguén, porque alguén o paga, e o paga Juan Pueblo, correcto, a Xunta, que se beneficia dese esforzo dos veciños e veciñas dos concellos que entraron no transporte metropolitano, ni siquiera fai cumprimento das obrigas que ten de vixiar se as empresas cumpren ou non cumpren os horarios, os itinerarios, os prezos, etcétera, etcétera. O acaba de decir aquí ben. Que é o que prima aquí? Aquí prima a conta de resultados das empresas do transporte. E o resto somos reféns, da mesma maneira que somos reféns da loita que hai entre o PP e o PSOE a nivel de área metropolitana, e que non se pudo montar un transporte metropolitano. Por qué? Porque había que facer o pim pam pum habitual. Nos avisámoslo aquí, no seu momento avisámoslo e seguímoslo reafirmando. É dicir, nos non vamos a entrar no tema do transporte metropolitano. Do resto, o apoyamos sin fisuras, porque curiosamente é a postura que mantivo sempre esta formación política de darlle unha solución global á mobilidade, que ten tanto dereito un señor de 63 anos que quere baixar a comprar como alguén que quere ir a Vigo a traballar ou a divertirse. E porque, curiosamente, independentemente da renda que teña, o mellor subvencionamos un rapaz con moitos posibles, simplemente por o mero feito de ter menos de 19 anos, e, sin embargo, non subvencionamos ou non lle solucionamos o problema a calquera das parroquias que quere vir aquí ao centro da vila a facer algo de vida, ou a unha necesidade, ou a algunha ausencia. E, inda por riba, nos pretendemos subvencionar a esos que están recortando horario, e ademais uns horarios evidentemente escollidos, que inda por riba agravan máis o problema de mobilidade entre as parroquias e as vilas, e entre a mobilidade do Valmiñor. A nos gustaríanos apoyar esta proposta, e gustaríanos que o millor, dado que Gondomar quer por 90.000 euros para subvencionar a Xunta de Galiza, que non cumpre co seu traballo de vixilar as empresas de transporte e a darlle esos cartos ás empresas de transporte, ao millor estaría ben que coa mesma cantidade se subvencionaran os problemas de mobilidade dos nosos rapaces e rapaces que van ao CUBI este ano, máis de cento e pico de mozos e mozas que teñen que subir ao CUBI, que se subvencionara igual co tema da mobilidade das parroquias, coa mesma cantidade que se lle vai a dedicar ao transporte metropolitano. Si se acepta esta engádega a esta moción, nos a apoyarían, e en caso que non, evidentemente, non a vamos a apoyar, e nos asteríamos, estando de acordo en parte e en outra non. Gracias. Moitas grazas, señor Paulinho. Entendo que quere facer vostede unha enmenda á moción. Non sei se Araúxo, que é o que a presenta, lle recolle a Luba, e chegan vostedes a un acordo para redactala de maneira conxunta, e os demais a consideramos axeitada. Cal é a súa proposta, señor Paulinho? Pode... A nosa proposta é moi clara, que se invistan a mesma cantidad de cartos que os que se destinan a subvencionar o transporte metropolitano, correcto,
a subvencionar a movilidade entre as parroquias e o centro e o transporte do CUBI dentro do noso concello. Ben, entendo que, entonces, si chegamos a asinar ese convenio onde o concello pon unha parte, 90.000 euros ou que sexa, o concello ten a obligación de facer outra reserva exactamente igual para potenciar o transporte dentro do propio concello interparroquial e co acceso, perdón, con viabilidade de que chegue tamén o CUBI dentro dos parámetros da legalidade, obviamente. Evidentemente, evidentemente. Hai unha, por poñer un exemplo, Vitrasa ten unha tarifa, un 35, e logo ten unha tarxeta de transporte, evidentemente, e se subvenciona, pues, o quen ten a tarxeta de transporte en vez de un 35 paga 0,89, quen é estudiante paga 0,86, quen é pensionista va de balde, quen ten o bono social paga 0,69 e quen é universitario paga 0,67. As anualidades que lleva a supoñer a este concello entrar no transporte metropolitano, que ao final estamos en unha guerra e a poboación é un refén, porque primeiro non se quiso entrar e ora a Xunta non lle dá gana de que entre. E en ese pim pam pum está a poboación de Gondomar. Este ano hai que aportar cerca de 26.000 euros, correcto? En caso de que se entrara, no 2018, o ano seguinte son 27.000, casi 28, no, é dicir, hai tres anualidades aí, pois a cada anualidade, evidentemente, a través dun mecanismo, nos collemos unha parte, evidentemente, igual, e se subvencionan a estas problemas de movilidade, porque teñen o mesmo dereito. O mesmo dereito ten a xente das parroquias de que se lle subvenciona a súa movilidade dentro do concello e os nosos estudiantes que os que van a Vigo. Señor Araúxo, ten a palabra. Gracias. Bueno, isto, eu en principio, cando presentei isto, dixen claramente que era unha proposta literalmente transcrita da proposta que fai o Movemento Veciñal. O sea, non era ni siquiera a miña proposta, a nosa proposta. Por lo tanto, eu nós non somos quen para modificar nada desta historia. O sea que vou a manter así. O que vostede propón, pois o mellor é motivo de estudio para máis adiante, pode parecerme ben. Non tería que entender un pouco mellor, porque hai cousas que non entendín, pero en todo caso sería motivo de outro debate que podemos dar cando proceda, cando queiran. Eu neste caso non vou tocar a esta proposta polo que dixen. Si eliminar o punto número 2, o punto número 2 que xa o dixo antes a representante do Movemento Veciñal, porque non procede xa que a manifestación xa pasou. Entón, ese punto sí que se elimina. O resto eu vou non manter así como está. Por apuntar alguna cousa ao debate, evidentemente a solución a este problema, como todo o mundo, como todos sabemos, pasa por un transporte metropolitano que ademais está inventado en todas as partes do mundo, é dicir, que aquí non vamos a inventar a pólvora, non? E iso é o que ten que ser e é o que haberá que facer. Lamentablemente, a área metropolitana de Vigo, como vostedes saben tamén, está empantanada nos xulgados, e ata que iso se resolva, pois o do transporte, témome que vai a solución do transporte, como é debido, vai tardar, non? E é certo, aí entran outros xogos políticos que eu podo estar de acordo con vostede, non? Pero a realidade é a que é. Entón, isto sería unha solución transitoria. É certo para un determinado segmento da poboación concreto, que é o que propoñen aquí a coordinadora dos veciños, e logo do outro podemos falar. Non teríamos ningún problema. En principio, a moción vai quedar así. Moitas grazas. Bueno, pois como non acepta a modificación, se mantenga a moción como está, sometémola a votación. Ah, perdón, señor Guitián, ten a palabra. Grazas. Vamos a ver, aquí se dixeron varias cousas hoxe neste plenario. Dende logo, o que temos son distintas sensibilidades e algunhas sensibilidades mudan bastante de parecer. Eu estou, noste grupo está a favor, por suposto, do transporte metropolitano. Está a favor da tarxeta metropolitana. Está a favor de que se reduza o prezo do billete na mitade, creo que estaba así.
e así se trouxe aquí dúas veces. Eu discrepo con algunhas das cousas que se dixeron aquí. Eso é unha subvención que dá a Xunta, outra parte a dá ao concello, e vai directamente ao peto do usuario. Evidentemente non discrimina se ten máis renta ou menos renta, vai directamente ao peto do ciudadano, desgraciadamente. Bueno, pero normalmente a xente que utiliza o bus ben, e o dicen aquí tamén, porque parte da exposición de motivos coincide de algún xeito co que nos decíamos daquela cando trouxemos aquí a aprobar a inclusión de Gondomar no transporte metropolitano. Todos vostedes votaron en contra. E aquí o dicen, ahora aquí se dice, ahora aquí o están dicindo vostedes, que mesmo o feito de reducir, que aporta a moción, que o feito de reducir o coste non deixa de ser, ou é, un incentivo ao transporte público. E así o decíamos nós tamén. A verdade, para nós, esta moción supón un certo, como moitas veces o decimos, por unha parte queremos ser coherentes, pero por outra parte nos parece, en outras cousas das que dice aquí da exposición de motivos, que non veñen nin a conto. Entonces, en fin, por outra banda, claro que estamos a favor, como xa dixen antes, do transporte metropolitano. Estamos a favor de que non se reduzan as frecuencias, de que a Xunta investigue e multe ou non deixe que as empresas deixen de facer as frecuencias, e por suposto de que se faga un transporte o cubi ou o que sexa. Pero bueno, aquí hubo dúas oportunidades, non sempre votamos que sí, e a terceira, que vostedes atrouxeron, tamén votamos que sí, lóxicamente. Eu creo que realmente a quen había que instar era o propio goberno deste concello, a que se mobilice, presione e inste a Xunta, que sexa o goberno que este aí o que este pelexando continuamente para que nos poñan dunha vez a tarxeta metropolitana. Esa era a moción. Móvanse vostedes, son vostedes os que se teñen que mover. Non unha moción que ven aquí, incluso dun movimento veciñal. Ten que ser o goberno que se mova, se agora están tan convencidos de que vo, que antes non estaban. Por certo, en números, xa o dicen aquí un día, se Gondomar ten que poñer por ano 25.000 euros e o 25%, a Xunta poñería 75.000 euros, que é o 75%. E ese 75.000 euros que poñía a Xunta cada ano, en tres anos son 225.000 euros, van directamente ao peto do usuario do bus. É unha subvención directa ao cidadán. Non ven o concello que a súa vez fai aquelo dali ou aquelo dalá. Non, vai directamente a todos os que usan ese dinheiro. Nos, a verdade que nos supón un certo malestar esta moción por o feito de, no seu momento, insistir, traelo aquí dúas veces. E, bueno, vamos a abstenernos. Grazas. Gracias. Moi ben, eu, un pouco por alusións a este goberno por parte do Partido Popular, só coincide unha cousa con vostede, señor Guitián, que xa sabe calé. Voy a decir as que non coincido. Dice que instar ao goberno en facer un seguimento e que faga movilizacións. Este goberno, sí, a eso, eu estou totalmente de acordo con vostede, de pouco vale que nos movilicemos aquí e non nos movilicemos con quien tenga potestad para resolver. Entonces, nos movilizamos aquí, nos movilizamos tamén en Pontevedra, a cabeza, a plataforma. Eu mantuve varias reunións co director xeral de mobilidade, que a conselleira teño moitas xuntanzas solicitadas e non me recibe. As ocasións que tuven de falar con ela en outros actos aproveitamos para interactuar sobre esta cuestión, donde a verdad non estuvo moi afortunada, utilizando pois argumentos excusatorios como: a mis chicos, cando se portan mal, non le doi el caramelo; quien foi a Sevilla perdió la silla; esas cousas que bueno, que non veñen a conto, pero que tamén hai que telas en conta de quien veñe, non? Pois estamos falando da persona que é a número 2 do goberno de Galicia. Control dos horarios, control dos itinerarios por parte da policía e dos servicios municipales.
requerimientos de cumplimiento íntegro exhaustivo do servicio a Xunta de Galicia lle mandamos 20.000 reunións corresponsables do mesmo. Hai tres expedientes abertos á concesionaria Melitur. Arranxamos a rúa emigrante, que era o que esgrimía a empresa como excusa para non subir, que se demostrou despois de arranxar as beirarrúas e todo o demais que non deixaba de ser unha mera excusa para non subir os viaxeiros, pero mesmo así se fixeron os arranxos pertinentes para adaptar as características da vía ao transporte, cando verdadeiramente debería ser o transporte que se adapta ás características da vía. Inda así, o fixemos. Trouxemos a este plenario do 2017, a primeiros de ano, a inclusión do transporte, de asinar o transporte metropolitano, de Gondomar, de entrar o transporte metropolitano. Trouxemos tamén unha modificación de crédito que habilitaba, ademais, a posibilidade e a inclusión de Gondomar o transporte metropolitano previa aportación pecuniaria correspondiente establecida do convenio. E é un suma e sigue. E verdadeiramente hai unha cousa que está clara. Pedimos ademais unha nova parada de transporte da empresa AXA para que, en vez de parar en Mañufe, nos deixaran parar pois diante de Froiz, material de construcción Quintas, etcétera, que ainda sigue en lista de espera a que nos contesten que sí ou que no, porque sería unha maneira de desbloquear eso, porque o transporte de AXA non pode chegar a menos de un quilómetro do centro do casco urbano, e quedaría por determinar cal é o centro do casco urbano. Se tomamos en consideración a iglesia, pois a mellor podría chegar a AXA hasta o cruce, por exemplo, daqui. Pero bueno, son cuestións de interpretación xurídica. Fixemos todo o habido por haber, e só nos queda seguir en esa loita que vamos a seguir facendo. Pero lembro que se recortan itinerarios, se recortan viaxes, se sube a tarifa en vez de baixar. Eso non é cousa deste goberno, é cousa da Xunta de Galicia, que sin máis decide subir as tarifas e quitar viaxes. E eso é o que fai, sin falar con nadie. E aí o temos, e cada vez máis, e cada vez máis problemas. O que sí é certo que eles incumplen dunha cousa, e isto é categóricamente obxectivable, ademais, é que teñen a obriga de cada seis meses convocar a Comisión de Transportes, que é donde se debate se Gondomar é susceptible de entrar ou non. E a Comisión de Transportes leva moito tempo sin convocarse, sin celebrarse, por o cual hai un incumplimento fragrante da convocatoria da celebración desa comisión, donde Gondomar debería estar aí como orden do día para saber se procede ou non procede. Eu pido ya a Xunta de Galicia que as propias leyes que aproba, e donde dice cada seis meses de maneira periódica se celebrará unha comisión de transportes, que cumpla e que a celebre e que leve Gondomar aí. E se despois decide, mediante resolución explícita a tal efecto, decir que Gondomar non procede, que entre, que o diga dunha maneira categórica e que nos expedite, ademais, a posibilidad de ir a un contencioso administrativo ou incluso con posibilidades de responsabilidades penales se demostra a mala fé ou a inacción da administración autonómica. É decir, eu entendo o malestar, son solidario, ademais, con os afectados, son afectado, pido que hai que movilizarse, pido e ademais garanto que desde o Concello se está movendo e facendo todo o que hai que facer, e vamos a seguir da loita, e pido tamén a presencia en todo caso das movilizacións de todos os representantes dos veciños aquí presentes. E isto, por eso, non podo estar de acordo con vostede, señor Guitián, cando dice que non estamos facendo. Estamos facendo e estamos traballando en elo, e temos reunións pedidas, e temos moitas cousas en marcha, pero a Xunta fai oídos sordos. Bueno, sí. Si nadie ten nada máis que... Sí, para pechar, doulle a palabra ao señor Araúxo, que é o que presenta a moción, e así ten dereito a concluir. Ten a palabra, señor Araúxo. Gracias. Eu non vou a abrir debates novos sobre este tema, porque probablemente non serían de moita utilidade. Non cambiaron as sensibilidades, señor Guitián. Non cambiaron. Cambiaron as circunstancias políticas. Entre a... Claro.
Claro, claro, claro. Eu xa sei que isto non lles gusta. Entre a proposta que vostedes fixeron inicialmente, que era unha rapañota, e a segunda, houbo, polo medio, aprobación dun área metropolitana. E ora vou explicar o que é o transporte metropolitano e o que é a tarxeta metropolitana. A área metropolitana, por certo, con competencias exclusivas en transportes. Eso que di a lei da área metropolitana de Vigo. Por certo, empantanada nos xulgados por un contencioso que creo lembrar que lle puso o seu partido. O que vostedes propoñen da tarxeta metropolitana, eso é un parche, un remendo. O transporte metropolitano é algo provisional. O transporte metropolitano é outra cousa. De acordo? É outra cousa que non ten nada que ver con isto. De acordo? E eso iba a ser algo provisional. Ese é o cambio a inminente implantación dun área metropolitana con competencias no transporte. Que ademais, como todo mundo sabe, o transporte é algo que vertebra, é o que realmente vertebra as áreas onde vive a xente, verdad? Os espacios onde vive a xente, a mobilidade. Eu xa sei que isto non lles gusta, pero iso é a realidade. Entón, iso foi o que cambiou. E agora vostedes, bueno, pues, a mí pareceme moi ben que unha conselleira dun goberno galego actúe contra Gondomar por vinganza. Vamos, eu eso non o vin, eso dun nivel que na miña vida o vin. Non o vin nunca. Por vinganza, actúa contra Gondomar, a conselleira. Non quer recibir, perdimos la silla, etcétera, etcétera. Está na prensa, non estou inventando nada. Polo tanto, eso é o que cambiou. E os veciños saben, non é? Os veciños saben, perfectamente que o saben. Polo tanto, vamos a aclarar as cousiñas, Unha cousa é o remendo que propuña a Xunta, verdad? Que bueno, pode ser unha saída momentánea. E outra cousa é, non perdamos de vista un transporte metropolitano. É outra cousa que non ten nada que ver e que isto que proponga a Xunta está moi lonxe de chegar a ese asunto. Bueno, ese é o tema que había que aclarar, non? Como? O convenio do ano 2017 que votaron vostedes a prol é o mesmo. No. Vai, mire, señora Alonso, no, de verdade. No, señora Alonso, se molestaron en cambiar vostedes a proposta para traerla aquí, foi a mesma que votaron vostedes en contra dúas veces. Sí, señora. Sí, señora. Entonces, Salgueiro, pero xa lle digo que en medio cambiou outra circunstancia. Bueno, que circunstancia? Non, votamos a favor da última, votamos a favor. Bueno, non vou a debatir porque vexo que estas cousas, poñenos nerviosos porque ustedes prefieren defender o que lle mandan dende Santiago. Parecenme ben e é lexítimo, sí, é lexítimo. Sigan así, déanlle ánimos e pasen o recado a conselleira para que siga sin recibirnos, para que siga maltratando a Gondomar. Poden seguir pasando o recado. Nada máis. Eu sempre fui un insumiso. Sí, sempre. Sabemos. Moi ben. Bueno. Vale, perdón. Pechou Araúxo, que era o que presentaba a moción. Non hai máis intervención. Sometemos e damos por concluído este punto. Votos a prol da moción. Votos, abstencións. Vale. Queda aprobada a moción. Pasamos a última moción de Gondomar Concello Aberto, moción que presenta Paulino de Río sobre a defensa da calidade e independencia dos medios públicos de comunicación audiovisual de Galicia. Ten a palabra, señor Paulino. Grazas, señor alcalde. A exposición de motivos di o seguinte: a Corporación Radio Televisión de Galiza está a vivir baixo os gobernos do PP un proceso de desmantelamento do servicio público e manipulación informativa. Dende a aprobación polo Parlamento de Galiza da Lei 9/2011 de 9 de novembro dos medios públicos de comunicación audiovisuais de Galiza, o seu incumplimento foi sistemático, especialmente naqueles aspectos que afondarían a independencia e calidade dos medios públicos. En primeiro lugar, incumplen o no desenvolver dita lei. Permanece no seu cargo dende 2009 o director xeral nomeado polo Partido Popular, cando debería ter sido elixido por unha ampla maioría do
Parlamento Galego, dos tercios. O persoal da Compañía de Radio Televisión Galega ten denunciado control e manipulación por parte do Goberno Galego, amparando no feito de que non se desenvolve a obriga legal de crear un Consello de Informativos que vele pola obxectividade, artigo 36 da Lei 9/2011. Exemplo flagrante desta situación de manipulación foi a cobertura sobre a vaga dos lumes que sufrimos o ano pasado en outono. Todo este proceso prodúcese nun contexto de conflictividade laboral e reducción do persoal fixo, así como aposta pola externalización da produción, reducindo a mínimos a produción propia, coa infrautilización de medios propios e apostado pola chamada produción propia externalizada. A Semade redúcese o orzamento de dobraxe, un elemento tan importante para a normalización lingüística, provocando unha queida do emprego no sector da dobraxe en Galiza, que é, ademais, de calidade do Estado. A respecto da lingua, o Comité Intercentros da Compañía da Radio Televisión Galega alerta dun progresivo desmantelamento da promoción do galego por parte da corporación, que se manifesta na carencia da promoción divulgativa específica en un departamento lingüístico tan esganado que dificilmente pode asumir a supervisión da producción externa que chega ao centro emisor ao tempo que ofrece soporte legal ao personal propio. E isto, evidentemente, é moi grave nun medio que ten entre as súas obrigas fundamentais a contribución e normalización da nosa lingua. O control gubernamental sobre os medios públicos manifestouse cruamente este ano co anuncio da nova programación que comeza no mes de setembro de 2018, apostando a dirección da Compañía da Radio Televisión Galega pola desaparición do Diario Cultural, tal e como estaba coincidido, e pola supresión de desconexións territoriais, o espazo dos informacións de proximidade. É dicir, agora os contenidos locais pasarán a estar controlados e seleccionados dende Santiago, cun aumento do control informativo en vésperas das municipais. Neste escenario, produces a dimisión de dous presentadores do telexornal Serán, Tati Moyano e Alfonso Hermida, por razóns profesionais e de discrepancia coa liña informativa. A Compañía da Radio Televisión Galega abriu un expediente informativo a citada presentadora por segunda dirección, e abrimos comiñas, posible incumprimento da norma que impide usar medios da corporación para actos alleos, logo da participación da citada traballadora nunha gala benéfica da Asociación Española contra o Cancro, na que Beatriz Moyano reivindicou as movilizacións do persoal en defensa do carácter de servicio público da Compañía da Radio Televisión Galega. Sendo os medios públicos de comunicación plurais e independentes un elemento central nas sociedades democráticas, esta corporación non pode permanecer allea a esta situación na Radio Televisión Galega. Por todo anteriormente exposto e polo que solicitamos, tras o seu debate, se procede a aprobación polo pleno desta corporación do seguinte acordo. Primeiro, trasladar o apoio das movilizacións do personal da Compañía da Radio Televisión Galega en defensa dos medios de comunicación públicos de calidade e independentes. E segundo, trasladar á Xunta, ao Parlamento Galego e á Compañía da Radio Televisión Galega a necesidade de que se renove canto antes a dirección da compañía e se cree o Consello de Informativos, tal como dispón a Lei 9/2011 dos medios públicos de comunicación audiovisual de Galiza. Moitas grazas, concelleiro. Algúnha intervención? Ningúnha. Sometemos a votación esta moción. Votos a prol da moción. Abstencións. En contra da moción. Queda aprobada a moción. Pasamos ao apartado de rogos e preguntas. Entonces empezamos por ¿alguna pregunta, algún rogo, alguna pregunta? Señora Natalia Salgueiro. Gracias. A miña pregunta vai dirixida á señora Lameiro. Era preguntar si, é que, bueno, miren publicadas o inicio das escolas deportivas da Diputación. Este ano hai escolas deportivas da Diputación e do Concello non, ou está todo mezclado? Sí, contéstelle si quere agora. Hola, boas tardes a todos. Sí, Natalia, bueno, Salgueiro. Empezamos en novembro. As escolas deportivas do Concello de Gondomar, que serían as mesmas que o ano anterior, empezaríamos en novembro.
podes saber por qué motivo empezas en novembro? Por, ¿no? por la licitación da empresa. Por prazos, temos que empezar en novembro, e tamén a cuota a pagar sería menos, lógicamente. Vale, gracias. ¿Alguna pregunta máis, señor Gómez? Eu quero facer unha pregunta, vamos a ver, sobre un camiño na parroquia de Mañufe, en Nande. Vamos a ver, isto é un camiño que vai desde a Sequiña ao barrio do Barco. Vamos a ver, este camiño presentaron, creo que os veciños, unha solicitud para a súa reparación, porque está, o risco que ten é grande, ¿eh? Cando hai alguna persoa maior ali, cando pasa a ambulancia, incluso o ano pasado tiveron problemas para suministro de gasoil para a calefacción, e iso se presentou unha solicitud por rexistro no Concello con cerca dun centenar de firmas. Saber se eso, bueno, ali o que precisan, o que solicitan, neso é facer un muro, si hai que facer un muro pola parte de abaixo, claro, que é o que aguanta en este caso pois o camiño que vai para ali. Bueno, non creo que non hai problema poñelo a disposición por parte dos propietarios e todo. Non sei se falaron con eles, non, se fixeron algo, saber como está ese tema, porque vai a vir o inverno e van a estar na mesma situación. Sí, simplemente saber. Si no, o propietario non son eu, señor Chamorro, son os meus pais. Sí. A nós nos preguntaron e nos pola nosa parte pois toda a disposición do mundo, claro, non vamos a poñer problemas, era que faltaba que poseran os problemas. Sí. Xa no seu día xa demos un trozo de terreno para ese camiño. Se deteriorou outro trozo que está nun risco, ¿eh? E bueno, se o queren facer, pois sí que o Non quero decirle cousas que non son, falo de memoria, eu sei que o concelleiro está en ese senso falando cos propietarios para facer a cesión desa propiedad para poder ensanchar o camiño e poder facelo accesible coa dificultade que moitas veces conleva isto, non? De localizar os propietarios e polos de acordo en este sentido para que cedan. Moitos deles aproveitan para pedir que se lle faga un muro de X metros e non lle podo decir agora mesmo máis, pero si a acabar ou comentámolo, eu sei que en eso están e escoitaba antes por aí de si vostede era o propietario, pero se estou oindo que non. Entonces, no, o propietario dese terreno que hai pola parte de abaixo da carretera ou do camiño é a miña familia, claro, por suposto, e sei que non hai ningún problema. Ah, vale. Son os meus pais. Tomamos entonces, nota, non hai problema, que non hai problema con poñer, vale. Ese non é o problema. O problema é que ten que facer, claro, en este caso o concello, o muro é do concello e ten que facelo, porque queda pola parte, o terreo queda pola parte de abaixo, non? Bueno, que a veces hai como mellor pois chegar a un acordo, expropiar e tal, ese non é o caso, eso cando queiran o teñen solucionado, teñen a miña colaboración total. Que pasa? Que claro, iso corre un risco porque ven o inverno, as chuvias e todo, e aquilo, sí, só habían reparado non seu día, se reparou xa cando eu fun concelleiro de obras, pero bueno, ahora precisa de que se faga outro trozo máis de muro de contención ali, penso. Pois non se preocupe eso, tanto é que, bueno, ante a desesperación dos veciños andaban pedindo firmas a todos por ali, bueno, pues, non sei, debe estar, eu tiño unha copia, non sei, debe ter cerca dun centenar, se non ten máis, de veciños que o solicitan. Saber como, bueno, en este caso xa me contestou de que están con elo, ¿no? Que non, bueno, me deixen pues, de man. Agora lle falamos, concretamos máis, incluso propietarios, porque sí que estamos con eso e miramos. Algúna pregunta? Sí, vamos a ver. Xa yo le he preguntado varias veces, arreglas un día e o día seguinte xa non funcionan. O que o alumbrado público, as luces que en Villaza que van desde Lourido ás Tercias. Sí que cada vez que o digo, efectivamente, se arreglan. Pero os dous ou tres días xa non funcionan, neste momento non están funcionando, polo menos o venres, o venres non funcionaba, pero se levaban dúas semanas sin funcionar. Entón ese tema para que o miren. Despois tamén na zona de Donas tamén hai varias zonas que fallan, non sei se hai un problema de alumiado ou algo así, no barrio do Souto hai unha parte que non funciona, e na baixada o telleiro tampouco estaban funcionando fai uns días, o único se solucionaran en esta semana, senón sin funcionar, para que as miren e lle den unha solución. En un principio nada máis. Vale, moitas grazas, señora Fernández. Boas tardes a todos e a todas. Bueno, quería lle recordar que xa fai uns meses lle pedimos, lle solicitamos uns puntos de luz para no campo de fútbol de Vincios, xa que os pobres en la por riba de ter o campo que teñen, a subida
que desde a parte de abaixo, donde están os coches, hacia arriba, ali non hai alumeado ningún. Entonces, lle rogo que poñan ali os puntos de luz. Algo que estamos mes tras mes solicitando, parece que eu creo que esas se están rindo un pouco, de sobre todo dos nenos de Couso, as paradas, as marquesinas. Ainda pasei reciente, fai uns días, e ali as paradas non están. Queremos saber que pasan con elas. Por último, preguntarlle a resposta que truxo usted, señor alcalde, da Xunta de Galicia, bueno, da Xunta, aquí pola carretera da co problema que hai en Vincios, da PO-331. Estuvo ali en Xuntanza cos veciños de Vincios, con uns representantes, e queríamos saber que foi o que lle dixeron, que lle trasladaron, e queremos saber se realmente van a solucionar isto, de que maneira, porque a xente, pois está, os veciños de Vincios están moi preocupados, están mirando que non hai solución a isto, e sobre todo isto afecta non só aos veciños de Vincios, senón tamén a todos os usuarios desta carretera. Nada máis. Grazas. Dolle contestación as, si es parece, o seu grupo, e despois pasamos a outro. Bueno, tomamos nota dos fallos que pode haber de alumeado, apagóns e demais, que é certo que non é nada novo saber que en Gondomar o tendido eléctrico e moitas veces as zonas de alumeado público pois non están todo ben que deberían estar, e que en algúns casos cada vez que hai tormenta ou choven catro gotas saltan todos os limitadores, e iso implica pois andar a revisar todo. Hai dous electricistas e moitas veces hai o que solicitamos é a colaboración da veciñanza para que nos poñan en contacto esas averías, porque moitas veces pois enterámonos ao cabo de 15 días por alguén que nos dice que está esa zona apagada e automáticamente se fai, non? O das marquesiñas de Couso non é o noso interese tomarlle o pelo a nadie, menos aos cativos, porque entendemos que é necesario por marquesiñas para que os nenos teñan donde abrigarse. E as marquesiñas de Couso, que concretamente son dúas, levan xa mercadas do concello e aí paradas xa un tempo prudencial, xa levan bastante tempo. Porque non se colocan as marquesiñas, é moi sencillo, porque a estrada onde vamos a polas é de titularidade da Xunta de Galicia, de carreteras, de estradas. Entonces nos, para pôr unha marquesiña da liña de afección da estrada titularidade da Xunta, temos que pedirlle autorización a mesma. E lle fixemos xa por escrito, presentando a documentación, ca posición, etc., e a ubicación, a Consellería, para que nos autoricen a colocar as marquesiñas. E a data de hoxe, pois ainda non nos responderon. Hai un informe policial, etc., etc. Entón, estamos aí, fixéronse xestión xa, o que este mes de setembro, para que nos digan si ou non, porque, dende logo, agora veñen as choivas e, ademais, empeza a época escolar e queríamos colocalas porque están aí, e tamén está para colocar unha marquesiña en Borreiros, que tamén era outra demanda da veciñanza, que tamén temos o mismo problema, que a titularidade da vía e da Diputación de Pontevedra, e tamén, como é obvio, as marquesiñas quedan dentro da área de afección de estradas, e tamén lle pedimos que nos deixen colocar a marquesiña. A de Borreiro se complica un pouco máis, porque donde a queren pôr, incluso é dun lado da carretera, que é Bayona, xa non é Gondomar. Entón, temos que tamén ter autorización do Concello de Bayona, que non vai haber ningún problema, pero sí de Diputación, e xa o estuvo vendo Vixiante, de principio, así a modo de avance, xa nos dixo que non iba a haber problema, pero estamos a espera. E do da Xunta, pois é eso, no son momento que... E ademais temos falado, o concelleiro e eu, está limpiando todas as marquesiñas, chorreándoas e tal, agora co tema dos nenos, e esa queríamos colocalas xa, hasta tal punto de que, bueno, pois a ver si contestan, si ou non, e si non, pois a ver que facemos. Si foran
estradas municipales no habría ningún problema, es cuestión de mandar a líos de obras, se colocala, pero claro, corremos o risco de por unha marquesiña unha estrada de outra titularidade, que pase algo aí, que haya un atropelo, que ao final nos estamos complicando, non? E son esas cousas da administración, que ben é certo que non teñen culpa os administrados, pero que nos tamén por outra banda nos trae algún problema. Bueno, sin máis, vamos a volver a retomar ese tema porque as temos aí e xa nos gustaría polas xa. E sobre o que me dice vostede da xuntanza que tuvemos os veciños e o alcalde con estradas. Bueno, eu creo que hai que centrarnos en que situación nos atopamos, ¿no? Primeiro, como ben sabe, un proxecto de estradas da Xunta de Galicia, da Axencia Xeral de Infraestructuras, para levar a cabo unha serie de obras de melloras de infraestructuras do que é a PO331 dende Gondomar a Porriño ou desde Porriño ata Gondomar, e o seu paso por Pegonegro, perdón, por a pasaxe e por zonas de Vincios, obviamente fan un proxecto donde, como saben, prohíben os xiros á esquerda, cambia unha serie de señalización horizontal que trae unha avalancha de queixas da veciñanza porque de algún xeito incomunica a parroquia de Vincios e afende a mitad. Bueno, eso non vamos a entrar aí, vos sabemos todos cal é a problemática, non? Fixemos alegación, se fixeron alegación, se tuvo unha primeira xuntanza con eles donde prácticamente modifican o proxecto. Eu creo que non quero dar unha porcentaxe, direi un 50, un 40, pero sí que sustancialmente o modifican por outro proxecto novo que expoñen ao público do mes de agosto. E tal como está, tampouco acaba de convencer a veciñanza, inda que é certo que recolle moitas melloras, pero hai tramos concretos donde non. Está ao gusto de todos. E eu sei ao que vai vostede, por iso que, a ver, está últimamente a min me toca lidiar ca responsabilidade de ter que enfrentarme a problemas que eu non podo solucionar e que dependen de outras administracións ulteriores. Eu non fago un proxecto da Xunta, eu non son quen de cambiar unha raya continua por descontinua, eu non podo por unha marquesina onde non teño autorización, non podo levar a cabo unha obra sin autorización de patrimonio ou de augas, etc., non? E eu non son nadie para cambiar o proxecto de Vincios, inda que sí que son, canto menos, porque así o que xeron os veciños, o interlocutor autorizado para reivindicar en nome da veciñanza. E iso, créame, que o estou facendo. E dai que o outro día, a semana pasada, hai dúas semanas, se nos xuntamos de novo cos técnicos de estradas e co delegado da Xunta para facerlle chegar estas inquedanzas da veciñanza en descontento co proxecto. A esa xuntanza me acompañou un responsable ou un delegado da Comunidade de Montes de Mancomún de Vincios e a presidenta do Centro Cultural ou da Asociación de Veciños e outra persoa máis, un veciño, por tanto éramos catro. E paso a paso fomos dicindo donde a veciñanza estaba de acordo e onde non, e cal era os problemas que dimanaban de ese novo proxecto. A todo eso, en algúns casos se nos foi dicindo que sí, que o miraban viable, en outros que no, porque non o permite a lei de estradas, etc., ou as características topográficas do terreo. E en algún caso, o que vostede di, sabe que da segundo proxecto hai unha rotonda que poñen e que quita unha raqueta de xiro que do seu momento colocaban e que a veciñanza tampouco quería. Ben é certo que sí que hai certo, bueno, non sei, hai algunha xente que esa rotonda non lle gusta como está, e eu o respeto, e entonces, como é un tema que o puxo a Xunta de Galicia, pois de alguna maneira queda ben endosarlle esa rotonda ao alcalde, non? Como quen que é o alcalde que a defende. E deso se trasladou incluso a opinión pública, o cual eu estou totalmente en desacordo con esa versión, porque non sei de onde sacan os que me acompañaron a min de que eu, de alguna maneira, son o que estou a favor da rotonda. Eu falei con eles
sí que un deles me dixo: deducimos que non estás en contra, porque cando chegamos á rotonda como que non te pronunciaxe moito. Entonces, claro, si vamos interactuando entre todos, e un fala dun cruce, outro de outro, e falamos ordenadamente entre catro, algúns lle tocou defender a pasaxe, a outro lle tocou defender a rotonda de esa de Santa Lucía, outros falamos do cruzo do Salgueiro, outros da Resteva, outros do Atalaya, e iso dentro dun contexto se vai falando. E claro, parece ser que aí tiña que haber pegado un salto da silla e enarbolar a bandeira de que rotonda non. Pero mire, eu dixen claramente ali que os veciños non queren a rotonda. E iso dixen claramente aquí, ali, e direi en todas partes. Se os veciños a queren, a queren. A mí me vale. Se os veciños non a queren, eu a respeto. Por qué? Porque eso de por unha rotonda ou non obedece a criterios técnicos de xente que traballa da Axencia de Infraestructuras e que a levan a cabo, tendrán razón ou non, pero desde logo é un proxecto que fan eles e que eu teño que respetar. Ahora, se a veciñanza desde logo non quere esa rotonda aí, a mí me parece xusto, e eu vou estar ao seu lado, e así estuve ao seu lado. Por lo tanto, todo aquel que queira intentar porme encima da miña chepa outra plataforma, outra movilización, que teño moi tarxá, se queren porme outra máis por o da Xunta, porque fixo un proxecto que non lles gusta e que a culpa é do alcalde, poñanma. Pero eu desde logo teño moi claro de que lado teño que estar e que lugar ocupo. E tamén lle digo, ali había representantes dos veciños que me acompañaron, ou eu acompañeios a él, porque non hai, aí vamos en un plano de igualdad, e todos lle fixemos saber cal era as inquedanzas da veciñanza en ese proxecto, e quedaron de facer un estudo do mesmo, de analizar as circunstancias concretas dese proxecto atendendo as características da vía, as características demográficas, sociales, etc., e quedaron de decirnos algo. Por lo tanto, nin se trata de adiantar as barreras, empezar a pensar que non nos van a facer caso, nin tampouco quedarse quietos a ver si de alguna maneira non la meten doblada. Simplemente eu confío das persoas, e confío da administración, e confío que os técnicos estaban ali, atenderon o que nos lle dixemos. Vamos a presentar as alegacións por escrito, que ali esgrimimos, e eles van a telas en consideración si procede, e si non procede e tiran pa diante, pois oye, o goberno da Xunta tendrá que decirnos por que o fai, e eu desde logo estarei onde teño que estar, que ao lado dos veciños de Gondomar, que para iso me nomearon. Entonces non se preocupe por eso, vamos a estar aí, eu vou a estar aí en primeira línea en eso, en outros problemas. O que pasa que as cousas non son como empezan, son como acaban. Eles dan os seus pasos, que fagan o proxecto, que analicen as circunstancias e que presenten o proxecto que queiran. Teñen a capacidade para facelo. Que desestimen as alegacións tamén o poden facer. Eles verán onde se meten. E bueno, pero que non é cousa miña, que eu non fago ese proxecto nin poño unha línea continua. Sí. Usted a día de hoxe é o alcalde de Gondomar, ten que apoyar e ten que está dicindo que foi a esa reunión como se fuera un veciño, mais non, é no, o alcalde. No, eu non fun a esa reunión, eu non dixen que fuera como un veciño. Sí, de igualdad. No, dixetes igual. Eu dixen, no, usted entendeu dixo, mal. Dixo como se fu- no, sí, como se fuera, sí, sí, acompañándoos. No. Como cando se eu, fuera un igual que os veciños acabe de Vintros. Acabe vostede, despois lle explico eu. No, o... non me vai, no, o que ten que apoyar, bueno, aos veciños de Vincios. Eu cando digo que vou en un plan, sí, ou sí. Deixame, a ver, que quere xogar? A que quere? Non quere levar o terreno de que eu dou a espalda aos veciños. Non quero xogar, non só ir sentarse ali e deixar que fale no. alguien, non ten que apoyar e levar os pero, deberes feitos. Pero porque, vamos a ver, señora Fernández. Deixame falar un momento. Sí. O día anterior había tido unha reunión con eles todos. Sí, todos, pero chegou ali e ao final de portavoz foi outra persona, que moi ben para esa persona, que está facendo un traballo
un 10 para él, levando exemplos de outras, de outros concellos donde están levando, ou teñen, fixeronlle modificacións, pero fixeronlle unhas modificacións boas, non perxudicando aos veciños. O sea que iso teño en conta. E desde logo, mire polos veciños de Vincios, que Vincios, ahora da verdad, bueno, deixa moito que ser. Bueno, ahora podo falar eu, non? Nada máis. Sí, señor. Vostede... E depois que diga das plataformas, o que lle queda. Ahora fala vostede ou falo eu, a ver. Toca a min. Vamos a ver. Vostede é que saca unhas conclusións, como diría, alguén toca do oído. Vostede fala por boca de terceiras persoas e non sabe o que pasou en esa reunión nin o posicionamento que eu adoptei. Non o sabe, yo dicen, ¿verdad? Yo dicen, e usted toma como feito categórico eso. Me parece moi ben. Vostede ten a oportunidade de facerlle caso categóricamente a quen queira. Pero desde logo vou a decir unha cousa. Eu estaba ali, e sei o que falei, e sei o que dixen, e sei, espere, non encenda que non me toca a min, e sei o que dixen. Non se preocupe que eu estou ao lado dos veciños de Vincios. A esa batalla é que non, é que eu teño moi claro a parroquia de Vincios e todo eso. Non se preocupe. Agora, tampouco é quedarse co que lle di unha persoa, vale? Ali falamos todos. E cando lle digo a vostede que ali fomos en plano de igualdad, lle vou a explicar por que digo eso. Eu son o alcalde de Gondomar, represento os veciños, pero un presidente da comunidade de Montes representa os comuneros, e unha presidenta dos veciños de Vincios, a asociación, representa os veciños de Vincios. Cando digo un plano de igualdad, sé que todos somos representantes da veciñanza. En un plano de igualdad, eu podo estar representando algúns máis que eles, pero represento exactamente igual, e vou cun mandato delegado da veciñanza e que traslado a esa reunión. Ese é o plano de igualdad, non é que eu vaya ali como Paco Ferreira, porque se fora Paco Ferreira, sin ser o alcalde, non me recibirían. Eu fun como alcalde e os demais van como representantes dos veciños. Ese é o plano de igualdad. Todos somos, estamos chamados a defender os intereses dos veciños a través da representación que nos otorgan. Un das urnas, outro dunha asamblea, o que sea. Entonces, deixemos eso claro. E eu represento e digo claramente o que aí trasladamos, según esa xuntanza, foi eso. Que os veciños, os que fomos, pois non están de acordo por ali unha rotonda. Me parece moi ben. E se lle dixo que a quiten e que busquen outra vía. E tamén lle vou a decir, cando vostede di, e acabo con isto, cando vostede dice ali o que foi, falou e dixolle, puxolle exemplos de outras zonas que quedaban con unha permisibilidade para efectuar maniobras respecto a Vincios con certa superioridade, falando claro, transformando isto en un coloquio normal, decían que en Torneiros, en Porriño, se podía girar. E sabe o que lle dixo o xefe de estradas? Dixo, non se preocupe, que están pintando a carretera. Desde Vincios a Gondomar se prohíben todos os giros. E de feito é verdad, porque agora mesmo ni se pode xirar ni do cuartel da Guardia Civil, ni na Mourisca, ni en Pego Negro, ningún sitio, porque aplican a lei de estradas e meten raya continua en todas partes. E eso sabe que non fai a Xunta de Galicia estradas, non o fai o alcalde. Vale, era unha pregunta, até que outra máis, que se non generamos un debate, eu non teño inconveniente depois de falar con vostede e explicarlo, pero claro, non podo permitir que digan que non estuven ali a altura de circunstancias pelexando por os intereses dos veciños, porque sí, e eu levo ali o mandato que levo. Entonces non se preocupe por eso, teña conciencia tranquila que eu vou a estar aí. Tamén lle digo, cando haya que ir á Xunta de Galicia, espero que vostede veña comigo aguantando a pancarta. Hombre, así me gusta, E se teño que estar en Vincios, tamén estarei acompañando a todos os meus veciños. Aí, pero tamén en Villaza, tamén todos, en Borreiro, sí, non só en Vincios, sí, porque usted é concelleiro de todo o concello, sí, non da parroquia de Vincios. Claro que sí. Sobre todo o municipio. Ten toda a razón. Veña, bueno, pues, outra pregunta. Entonces, aí, apoyando a xente de Vincios e ao resto do concello de Gondomar. Vale, só faltaría. Ten outra pregunta máis, alguna máis, ninguna máis? Señor Paulinho. Gracias, señor alcalde. Ben, para empezar polo tema de hoxe, o tema do lixo. Ten algunha medida o goberno para paliar ou recoller, tal como están en este momento, os
colectores por todo o concello, porque a verdade mete un pouco de medo. Si hai algún plan que de actuar e se mira se a empresa actual está facendo realmente o seu servicio, inclusive a limpeza, porque hai colectores que están cheirando bastantes ao lado dos coles, ao lado do centro de saúde, en Guillufe, etc. Pero sobre todo a recollida que se está acumulando, ben, sabemos que non é culpa do goberno, pero si ten algunha alternativa para solucionar ese tema. Corrísame se me equivoco, pero creo ademais que a empresa adxudicataria do lixo creo que ten 4 meses para iniciar a recollida, polo tanto va haber aí un período transitorio. Supoño que a empresa que está ahora traballando en precario tamén querrá cobrar hasta o último día, pois habrá que facer de que cumpla ata o último día. En segundo lugar, gustaríanos saber se o goberno pensa actuar, cando menos, en algún dos camiños de terra que hai nas parroquias que trouxemos a este plenario e que siguen sendo de terra. En terceiro lugar, gustaríanos saber se agora se acaban de aprobar as subvencións nominativas e as bases se van a convocar, publicar, para que non pase o de todos os anos. Gustaríanos saber o tema do CRA e da famosa aula de Peitieiros, como está ese tema. Gustaríanos saber se vai a convocar a Comisión de Seguimento do Pexón ou se vamos a seguir sin convocatoria de ningún tipo. Non sei se o alumeado da PO331 que pasa por Vincios é competencia do concello ou non. Se é competencia do concello no tema das luces, cando menos ata a semana pasada, igual habería que trocar o inicio das horas de prendido desas luces, porque agora a semana pasada se producía que debían de estar adaptado a cando hasta as 10 e pico da noite que había luz, e agora míranse, por exemplo, o paso de peóns que hai ao lado da ferretería prácticamente a escuras e produciéndose situacións complicadas. Non sei se xa se cambiaron o horario desas luces ou non. Gustaríame saber, falou no así de pasada, que pasa co cruce de Salgueiro, porque parece ser que os que veñen, os que saen, teñen que ir, digamos, para baixo, non poden xirar hacia arriba, non? Teñen que ir a famosa rotonda, pero seguimos co problema de entrar no Salgueiro. Si lle deron algunha solución aí, porque aí, vindo de abaixo, non hai forma de, vindo de Vincios para cara a Gondomar, para entrar no Salgueiro, tens que invadir totalmente o carril contrario. Si se lle deu algunha solución a esa entrada. Gustaríanos saber o porqué se perdeu a subvención desa brigada de desbroce contra os incendios, que o concello deixou pasar a opción de contratar a unha brigada que visto igual era máis que necesaria. E despois gustaríame, sei que non é unha competencia deste concello, pero si hai veciños e veciñas afectadas, e gustaríame, dado que estamos en este plenario, saber si como presidente da Mancomunidade ten pensado convocar algún pleno para tratar o tema da piscina mancomunada. Grazas. Gracias. Contesto ya, como son moitas así para non perder moito fío. E o tema do lixo, ben é certo que sabe que a empresa que estaba facendo a recollida do lixo de envase, non a de selectivo, o contenedor colector amarillo deu en concurso de acreedores, hai cousa de 15 días, estuveron aguantando aí uns días recollendo, acabouse o carburante, acabouse todo, polo tanto deixaron o servicio empantanado, entre eles tamén o concello de Nigrán, perdón, o de Bayona e moitos máis concellos, non? Polo tanto non hai maneira xa de que nos recollan esta empresa. Estaban sin contrato tamén, como ben sabe,
si non podíase facer un contrato de cesión como outros concellos, pero aquí non hai contrato. Bueno, resumidas contas, que sí que é certo que inda que non se está recollendo estes días, e o envase non ten a mesma problemática que ten o selectivo, porque non cheira exactamente igual, da sensación de amontonado, pero digamos que é unha basura, entre comillas, enténdaseme ben, máis limpa. Entonces, bueno, cal é o problema? O problema é que temos que encargarlle unha empresa quen vai a recoller, mentras non entra a empresa nova. Hoxe aquí, por o menos, xa llevamos a pedir a documentación a nova empresa, ten 10 días, hai que vir ao pleno para adxudicar, e despois sí que ten 4 meses para empezar a implantar o servicio, que non quere decir que o implantarían a mellor esa o día seguinte. É decir, hasta dentro de 15 días ou 20 non vai haber unha empresa en Gondomar que faga eso, mediante este contrato que os trouxemos aquí, e iso nos obliga a falar con outro operador e que nos recolle o lixo e que nos facture. Si pasa determinada cantidad de facturación, vamos a ter o problema que temos, ¿no?, de tres presupuestos, etcétera, que é o que estamos ventilando tamén cara a intervención municipal, e xo temos artellado, hai que recoller, e eu creo que mañán mismo ou pasado, como moi tarde, unha empresa empezará a recoller todo o envase, e ao mesmo tempo xa temos outra tamén que vai a vaciar o punto limpo. Que hasta tuvemos mala suerte aí tamén, porque a empresa que iba a vaciar o punto limpo pois ardeu ya a nave, entonces en Porriño outro día, entonces iba a empezar e quedou sin nada, o cual nos fastidiou a semana pasada, porque se non hubéramos tido punto limpio, ou nunca mellor dito, punto limpio, e xa se podría levar todo isto aí e tal. Bueno, en resumidas, que sabemos que é un problema e que en cousa de días ten que quedar Gondomar limpio xa, como sexa, cunha empresa A, B, C, pero iso non pode seguir máis tempo e habrá que encargarllo e que limpien e fora. Os camiños de terra, sabemos que hai que asfaltalos, e de feito sabe que nós temos unha partida de 100.000 euros para asfalto, ¿no?, dentro do POS, que estamos pendientes agora de licitación e poder empezar a asfaltar, e xa vamos a asfaltar algún camiño, pues, entre outros de terra e non de terra, de estradas, pero sí que triste que despois de tanto tempo, o que inda a fecha de hoxe, teñamos estes camiños de terra para servir ou para que sirvan de acceso ás viviendas, e hai que acabar de asfaltalos, non só eso, sino de arreglar os que hai mal, e Gondomar ten un problema que é difícil solucionalo en un par de anos, do desinfraestructuras, pero que estamos buscando solución, e eu creo que vamos en bo camiño. O da escuela do CRAP, supoño que se refira a ampliación a dúas cousas: o peche perimetral do recinto e a posibilidade de pechar o porche, o pórtico, para ampliar un aula máis. Sobre a última cuestión de pechar o pórtico para aproveitar e facer un aula máis, o técnico municipal, o arquitecto, informa desfavorable, dice que no. Desde o punto de vista patrimonial non se pode pechar. E despois, sobre o perímetro do cierre, que está xa con eso, a concelleira e demais, tuvo certa demora, non por nada, porque ese terreno é da comunidade de Montes de Peitieiros, e entón se lle pedía a cesión de determinados metros, de arriba a baixo, e eles tuveron que convocar unha asamblea, levar unha asamblea, e darnos a razón, e incluso facer un convenio de cesión temporal, e ao final todos os metros que pedían, salvo que me corrixa a concelleira, non está resolto, e non hai ese acordo de que nos den os metros que verdadeiramente nos gustaría, e están o tratando. Entonces, claro, tendremos que adecentar o cierre que hai para que quede sólido, pero non facer un novo porque non sabemos por onde vamos a facer, e en eso se arranxou. Estamos esperando a comunidade de Montes nos diga por onde van a ceder para facer eso novo. A comisión do Peixón, claro que vamos a
a convocar e a retomar xa este finales, é o miércoles, o último miércoles de cada mes. Vamos a retomala e ademais a mí me gustaría, e vou facer o posible, de que veña o equipo redactor, o novo equipo redactor, despois de haber feito o contrato de cesión, que é Botana SL, para que xa perante todos nós nos esbocen e trasladarlles ademais o cronograma de actuacións a seguir que pasan por aprobación do informe de sustentabilidade medioambiental, entre outras cousas, e aí daremos conta de todo eso, do plan de urbanismo tamén, plan básico de urbanismo da Xunta de Galiza, que xa saben que foi aprobado, aínda que está en ese proceso de publicación, etc. Tamén falaremos de eso, pero comisión sí que vai haber. O alumeado da PO331 é competencia nosa, igual que a red semafórica. Hubo un fin de semana aí que hubo un descontrol en Vincios e Vilaza e tal do alumeado. Encendía ás 11 da mañán e apagaba ás 11 da noite. É dicir, por pôr un exemplo. Sí. Sí, sí, sí. Vale. Sí, pensei que me preguntaba sobre un descontrol que hubo do alumeado en esa zona, que non é esa, que sí que é certo que un fin de semana pues, estaban encendidas as luces de noite, tal, saltou o reloxio e hasta que chegou o electricista o luns por a mañán o arreglou. E de respecto ao alumeado, seguramente o que pasou é que, hombre, non quero botar a culpa a nadie, pero que o electricista estaba de vacación, se cando chegou hai ese pequeno desfase que empezan a caer os días e entón sempre ele está pendiente de cambiar o reloxio porque moitas veces ás 9 da noite xa é de noite, un día nublado e tal, e entón chega, empeza a programar todo e agora ten que seguir programando ademais, pero suele estar atento a eso sempre de ir programando conforme van caindo os días, pero aí o mes de agosto e setembre que se incorporou creo que o día 3 posiblemente houver algún momento de entre que as noites chegan antes ou a mellor mal tempo e tal de que esa media hora, unha hora non había alumbrado, pero está correxido. Sobre o tema do proxecto do cruce, decía o cruce do Salgueiro, eu non teño ningún inconveniente en que quedemos e que desbocemos cal é o proxecto último da Xunta, que é o que nos dicen e que é o que os veciños queren. A grandes rasgos, todo que é a zona de pasaxe están todos de acordo, todo o mundo, carrotondas, a entrada da autopista, a rotonda da gasolinera, co de Resteva, tamén é que me acabo de quedarme ca anotación. Resteva está tamén todo o mundo de acordo e ali nos atopamos o primeiro problema, que é unha saída que hai en Atalaya, que non hai maneira de poder levar a cabo o xiro por as condicións do terreno, o desnivel. Vale. Despois do Salgueiro pasa o mismo, e do centro cultural, etc. E aí é onde está o problema, ¿no? Centro cultural, diante da farmacia, o Salgueiro e tal, son eses puntos. E en ese caso concreto, algúns casos xa nos fixeron caso con carriles centrales de xiro, de maneira que se habilitan xa para poder facilitar os xiros. En outro caso non quedado todo ben, se lle dixo por que non reconducían eso e tomaron nota e van a estudiarlo, nos quedaron en decir algo. E bueno, o cruce do Salgueiro ten un problema, é certo, que cando se baixa é difícil meterse á dereita por o cambio de desnivel, inda que é certo que implica que moitas veces hai que abrirse un pouco para tal. E despois, por pôr un exemplo que quedou mal, a entrada da ferretería, hai un problema cando baixas e queres entrar para a ferretería con camións pesados, non che permito xiro a dereita por as características da vía. Sin embargo, si vas á rotonda de Arcos e das a volta, cando subes te encontras unha raya continua que tampouco che deixa facer o xiro. Entonces, para a ferretería non se podría entrar, e iso van a solventalo, nos dixeron. Pasaba o mismo ca subida de Xián, ca entrada de Xián. Cando saes de Xián, tes que ir a dar a volta
Vasa Rotonda para salir a dereita, para Vasa Rotonda para subir, pero cando veis de Vincios non te podes meter para Xián, o cual te obliga a ir a Rotonda, susceptible Rotonda en Santa Lucía, ou senón incluso a Resteva, porque non se pode entrar, e tamén o quedaron de facer aí un carril central, de miralo e tal. Bueno, son cuestións, eu teño que decir que cando se plantean estos temas os técnicos da Xunta, porque ali solo hai técnicos, ainda que hai unha representación política, normalmente está o xefe de estrada, está o xefe de infraestructuras, está o proyectista, e atenden a razóns. En algúns casos, pois, ali mismo dicen que o miran viable e lles parece ben. En outros casos, pois, que o van a estudiar. Pero, repito, se un día queren os voceiros ou que sexa, nos juntamos e eu lle explico o que falamos, ou que veñan os da Asociación de Montes de Veciños e que o expliquen tamén. Non vai a ser que eu lle explico unha cousa e despois me quede algo atrás e me digan que me poño de perfil. Nada lexos, eu de perfil non me suelo por. Ademais, bueno, Brigada de Incendios. Eu, si quere, anticipo lle algo, isto se saliu dos medios, xa é notorio. Non se solicitou a subvención, bueno, o que decía antes o concelleiro, non? Somos un goberno con criterios propios, multicolor, unha corporación tal, e ele leva un departamento que entendía o, pois, unha certa tomadura de pelo por parte da Xunta, o que nos querían facer, e todo o esforzo que tiñamos que facer nos para pedir esta subvención non iba a solventar nada. Entonces, pois, se decidiu non tramitala, non pedila. E sí, eu doulle a palabra para que xustifique, ademais, porque eu teño que dicilo, porque xa dixen, eu particularmente non o era feito, pero oye, aquí tamén o que falamos sempre, cada un dentro da súa área e tal responde do que ele o mirou, non o mirou axeitado. Eu doulle a palabra para que ao concelleiro para que o explique, que tenga a súa xustificación, ademais. Sí, sí, brevemente, vamos a ver. Ata onde eu entendo, non era unha subvención exactamente, sino que era asinatura dun convenio. Un convenio que levaba un proceso selectivo dos brigadistas, incluído proceso selectivo do técnico que tería que dirixir esa brigada, que é unha brigada de apoio á extinción de lumes, ollo, e o de desbrozar veríamos, non? Polo tanto, e que eso ao mesmo tempo implicaría unha dotación de medios que o Concello de Gondomar non ten, o cual implicaría un desembolso de cartos considerable, porque habría que dotar todo eso de medios, incluído un vehículo, non? O convenio e a Xunta só pagaba os salarios, digamos, dos brigadistas. Eso por un lado. Por outro lado, eran tres meses, non? Tres meses, e eu entendo que en tres meses malamente se pode evitar un lume, e máis cando esta subvención sae en pleno verán, en plena temporada de lumes. Despois tamén había, bueno, vostedes sabe, e todo mundo sabe, que os lumes realmente no monte cando se apagan no inverno, non? Non no mes de xullo. Dicirlle tamén que a día de hoxe, e ata onde eu sei, aqueles concellos que se adheriron aínda non empezaron a traballar eses brigadistas. Procesos selectivos, material, etcétera, etcétera. O sea que, mire vostede como é o asunto. E logo, e por último, evidentemente, había unha razón política, evidentemente, que o meu grupo e eu mesmo compartimos, e é que a Xunta de Galicia o que ten que facer o goberno galego é presentar un proxecto serio de loita contra o lume, e sobre todo de prevención de lume, e non entrar no negocio do lume, e menos con este aparente regalo que nos fan os concellos, un caramelo envenenado, que detrás de eso eu falei cos axentes forestais, por certo, nesa altura estaban en folga, creo que ainda siguen, non sei como acabou iso, e eles entendían este tipo de cuestións como un lavado de cara, incluso unha pretensión de desmantelar o servicio público contra o lume, non? E nós, dende logo, aí non íbamos a entrar nese xogo. Eu non sei se vostede lembrará, pero cando os primeiros gobernos da Xunta e a política contra os lumes, sabía que había en cada concello había brigadas, moitas brigadas, había 300 brigadas. Aquelo foi un caos.
que logo se recentralizou, máis ou menos, nun mando único, por decirlo unha maneira, que é como ten que ser, entendo eu, non? Que é como ten que ser. Entón, esa é a explicación política. Tres meses de brigadistas sin experiencia que había que formar, tamén, ollo, tamén o di, o decía a Norma, non? Pois eu creo que eso iba a implicar un gasto excesivo para o Concello de Gondomar, non iba a servir o obxectivo que se pretendía, con todas as connotacións que lle acabo de decir, si quere políticas de axudar a desmantelar un servicio público de incendios. Si o goberno galego quere loitar contra o lume, que cambie de política, empezando por políticas forestais axeitadas, por políticas contra o lume axeitadas e, sobre todo, na prevención do lume, dotando de medios materiais e humanos as brigadas que existen ou que están eso, desmantelándose, e non entrar neste tema de xogos. Eu entendo que este tipo de brigadas, este tipo de contratos, pois podía dar o seu xogo político para fomentar o clientelismo político. Eu neso tampouco iba a entrar. Eu falei con outros concellos que, por certo, falo de memoria, pero creo que en toda Galicia adheríronse moi poucos, né? Ao final a cousa non foi, non estábamos nós tan desencaminhados, e porque, como xa lle digo, tiña unha segunda parte que era esa que lle acabo de contar. Ben, esa é a explicación da miña parte que a min me tocou xestionar, e xa digo, era un convenio, e eu tamén é certo, non teño a facultade legal para asinar convenios. Nada máis, grazas. Moitas grazas. Vale, e a segunda, a última pregunta que me facía señor Pauliño, tiño por aquí anotado, en concreto era tema piscina. Pedíame solo si a pregunta era si vou a convocar un pleno da mancomunidade para mirar que pasa ca piscina. Se lle toque tal, ¿no? Eu podía decirlle agora e quedaba solventado o problema, podía decirlle si vamos a facer un pleno ou estamos valorando ou non o facemos. É dicir, podía decirlle algo fácil e salir de pasada, pero non quero salir de pasada, quero aproveitar, se se me permite, de unha maneira tranquila e sosegada, explicar brevemente que posicionamiento adoptou esta presidencia respecto a todo este embrollo da piscina, non? E ademais eu creo que o debo facer por respecto aos que aquí están presentes, que eu, e ademais, lle traslado xa desde a miña parte que me toca, eu asumín sempre a responsabilidade como presidente da mancomunidade, que tampouco tiña por que asumila en primeira persona, porque isto saben que o das presidencias veñen e van, es adoptan unha serie de criterios sempre en su conxunto, e un presidente tampouco é verdadeiro que corta moito bacalao, pero eu prefiero asumilo en primeira persona porque ademais ostento o cargo, non? Entón eu quería facer brevemente un paso cronolóxico do tema que nos ocupa. Primeiro, eu cando cheguei á presidencia da Mancomunidade do ano 2015 e asumín a presidencia, me atopei con unha piscina que estaba totalmente desmantelada e con un servicio precario, e encima da mesa se nos puña a posibilidad de prorrogarlle, creo que eran 5 anos máis, o servicio, e eu dixen no, eu creo que este servicio hai que porlle punto final, creo que hai que sacar unha licitación nova, creo que hai que facer un estudio económico, financiero e de servicios para reestruturar e revitalizar e modernizar as dependencias da piscina, e non seguir dándolle vía libre a esta empresa para que siga ao final operando ano sí, ano tamén, e que non lle poidamos nin pedir explicacións. Entonces, bueno, alá se fixo o estudio pertinente e se empezou a redactar un pliego de licitación donde todos os partidos políticos interactuamos en él e o sometemos a votación plenaria, e que creo recordar que solo
fixo alegación son mismo, creo que o BNG de Nigrán, os demais no, e que o aprobamos incluso con toda tranquilidade do mundo, un pliego de licitación. Se presentaron 4 empresas o proceso, se abriron os sobres A, como é propio, se abriron os sobres C, e aí o deixo. Os que estaban ali presentes da apertura do sobre C saben de sobra cal foi a miña actuación ao respecto, porque está recollido en acta, e ali estaban. Por lo tanto, pasamos a, perdón, o B, estaba dicindo mal, pasamos ao C, e resultou en adxudicataria deste servicio Serviocio. Asinamos este contrato e asinámolo creo que 26 de maio e tiñan 3 meses para empezar a funcionar. Asinámolo, eles planificaron a súa posta en escena, o seu cambio, digamos, e decidimos pechar as dependencias o mes de agosto, creían que era o mellor para poder traballar, para limpiar a piscina, para todo eso. Decidimos entre todos pechar o mes de agosto e abrir o día 1 de setembro. Cando chegamos á última semana do mes de agosto, fomos ali a facer unha visita ás dependencias para mirar como estaba todo. Nos enseñaron a piscina e tal, e bueno, sabedes ademais, ou saben que nombramos un técnico para a supervisión, o control, a vigilancia, todo eso, porque entendíamos que había que estar encima da xogada, e por decisión dos 3 alcaldes se puxo un técnico que era o de Bayona, que de alguna maneira informa que todo está ok, e eso está aí, é documentación, e vamos ali, vamos a mirar dependencias. Nos dicen ademais que o 30% das máquinas están xa aquí e co resto fin de semana que quedan colocadas, e que siguen traballando pois a marchas forzadas en reparación, pintura, alicatado, pero que claro, tiñamos que por encima da mesa de abrir a piscina o día 1 e seguir facendo cousas e a parte do gimnasio sin que estuvera lista, ou seguir cerrando todo e permanecer a mellor 15 días sin instalacións. Hombre, entendemos que a piscina estaba lista e que hai moita xente maior e demais nenos e tal que disfrutan dela o día 1, e decidimos abrir, e que máis ou menos estaba todo concreto e listo. Ali fomos os 3 alcaldes a facer o friki encima daquela bicicleta, eu reconozo, e son desas cousas que se hubieras caído por as escaleiras hubieras salido ganando, pero aí está, hai que asumir os feitos. Aí nos equivocamos totalmente, e posiblemente eu pedín disculpas que nos equivocamos tamén en pensar que a empresa iba a abrir o lunes e que tiña todo listo. Eu cando miro que non abre e que as máquinas non están, pois bueno, creo que saben todos como máis ou menos me poño, e me enseñan que hai un contrato firmado coa proveedora de que o día 26 tiñan que estar as máquinas, que van a demandalos, que todo eso, que mil disculpas, que tal. E bueno, e isto pues chega a situación que ten, ¿no? Eu me persono ali, eu vou todos os días prácticamente á piscina, e exigimos, eu exijo ademais que se fagan moitas máis cousas das que se están facendo, entre outras cousas, que se pinte, que se arreglen zócalo, rodapié, portas de emergencia da piscina, limpieza de suelos, que me presenten un plan de seguridade e higiene, as nóminas, un cronograma de actividades, as facturas da inversión, que dicen que foi 260.000 euros, e todo eso presentan, non sei se o lunes a primeira hora, se o viernes a última hora, toda esa documentación que se lle pide, e está aí a través dun soporte informático. Eu miro e temos hora para analizar. A parte das máquinas de Fignes e demais achegaron, e as outras chegan o día 26, están facendo traballos aí de mantenimiento e todo eso. Bueno, ainda que hai cousas que do pliego non están obrigados a facer, como ben saben, non se exige pintar, non se exige isto, cambiar unha porta, a mellor nos equivocamos da redacción do pliego, pero non se exige, sigue sin facer unha inversión de 250.000 euros, e eles teñen constatado mediante facturas que gastaron xa alrededor de 300.000 euros. Ora habrá que mirar as facturas, habrá que cotejalas, habrá que analizar para de actividades, todo eso, estamos en ese proceso, non? E ese proceso pois leva un pouco de tempo. As máquinas van a chegar esta semana, e bien,
y eso é onde nos equivocamos ou onde me equivoco. Eu vou asumir en primeira persona porque non fago nada con asumir, decirlle que si o que estuvo, si o que entra, prefiero asumilo, da igual. Espero tamén que si isto sale ben e se fan as cousas ben e verdadeiramente se lle dá un cambio á piscina porque se poñen o que hai que pôr encima da mesa, que tamén non veñan outros a sumarse despois ao tanto, é dicir, os que non están agora que despois non aparezcan. E se sale mal, pois o asumo eu. E entonces, pois bueno, ese é o tema da piscina. É certo que temos moito de cambiar aí. Respecto das cuotas, se falaba que como íbamos a facer, e eu sempre lle dixen claramente, ou dixen publicamente, que as cuotas, mientras a piscina non este en pleno rendimiento, que vamos a pensar que iso vai a ser o día 25, non se lle pode cobrar a nadie. A nadie. É a orden que se deu desde a presidencia da mancomunidade. É certo que algúns xa cobraron, é dicir, xa lle cobraron o recibo, porque o día 28 xa anduveron listos para pasarlo. Entonces, eu que lle dixen é, pois agora tedes que devolverlo, vale? E eles me plantean, bueno, en vez de devolvelo, porque non lle damos gratuito en outubro? Dixen eu, bueno, pois tamén é unha solución. En vez de facer a devolución deste mes, non cobrar o mes de outubro e demás, non? E da iso trae problemas, porque a mellor do mes de outubro hai algúns que xa non está do gimnasio e, sin embargo, ten dereito ao mes de setembro. Habrá que mirar a parte proporcional en días, se son 25 e tal, e esas cousas se van a solventar. Pero bueno, tamén estamos ante unha situación donde a administración e a empresa concesionaria e tal, e a banca, e todos, hai que mirar como se solventa. Pero unha cousa está clara, que non se pode cobrar, e non pode haber un cobro por un servicio que non se deu. Eles me falaban incluso de que a piscina estaba en pleno de rendimiento, por lo tanto, aí se podían cobrar 10 euros, e os outros 10 era do gimnasio. Dixen, olvidaros, no, se devolve, e lo ordeno. E así hoxe aparece un comunicado que publican, por lo tanto, vais a devolver. Agora o que pido é certa tranquilidade e premura, pois os primeiros meses do mes de outubro, a ver como se devolve, a ver, vamos a estar atentos, porque tamén por aí están os recibos bancarios e demais. Un día me atopo cunha sorpresa de que estaba tomando un café co novo, non sei como chamarlle, técnico, porque o que fixemos foi cargarnos o que había xa, así o digo, e nombramos a un técnico do Concello de Gondomar, que máis que técnico, non fai falta ser tan técnico en isto, o que hai que ir por ali e preocuparse de mirar o que está mal e o que está ben, e é o que está facendo a diario, fijarse en todo, decirmo, porque non podo estar todos os días ali a todas as horas, e tamén ao mesmo tempo comprobar co que se lle ordena facer que se faga. E agora está un técnico, coordinador, chame o que sea, o funcionario do noso concello, Antón Fernández. Fernández. Bueno, e está atento, emite os seus informes e demais. A empresa se lle abriu expediente sancionador. Está un servicio xurídico da mancomunidade, a secretaria, a interventora, con ese tema, e agora esta semana, estes días, temos unha reunión ademais, porque hai outras cousas da mancomunidade. Eu, a orden que lle din é ábrase expediente sancionador por incumplimento do servicio, como ben saben, do artículo 4.2, etcétera, do pliego de prescripcións, e a multa que leva pareja son desde 6.000 a 60.000 euros. E, por lo tanto, como a administración, en parte, atendendo criterios objetivos e demais, recorre a sanción pecuniaria, pois tamén miraremos como responden ante esos 6 ou 60.000. Recapitulando, expediente sancionador aberto, exigencia de todo tipo de documentación, de contratos, de cronograma de actividades, de nóminas, de plan de seguridad, salubridade, plan higiénico, controles da piscina, agua, etcétera, posición de moito material que hai, colocación de zócalos novos, portas, sujeción de taquillas, pintura, paneles indicativos, accesibilidade, lei de prevencións, todo eso xa é unha exigencia e o están traballando, e así se está facendo, inda que hai que estar moi atentos entre todos. Devolución da cuota ao 100% durante o tempo que as dependencias non estén abertas totalmente, abertas quero decir en plenas condicións, que vamos a pensar que é o día 25,
E bueno, e non sei que máis me queda. Quédame unha cousa que me sei que lles preocupa a xente, e a min tamén me preocupa, que é trouxeron máquinas novas, que pasa cas máquinas vellas? Donde están? Bueno, eu hoxe estuve na piscina, xa outro día lle fixen saber, e lle dixen que do plego de licitación hai unha referencia a maquinaria, e esas máquinas donde están, e que pasou con elas, e tamén os servicios jurídicos do, da Mancomunidade, da Secretaria do Concello, se lle dixo donde revirten esas máquinas, si da Mancomunidade, e incluso se a Mancomunidade depois non ten donde polas, porque a mellor non ten sitio, pois se revertirán dos tres concellos, sería unha solución. Pero de todas formas, o que non vou a permitir é que as máquinas acaben nin da casa de nadie, nin dun almacén, nin en outro gimnasio, ni nada. As máquinas, según a relación que aparece, van a acabar da Mancomunidade da, do Valmiñor, en detrimento ou en beneficio de usuarios de todo Valmiñor. Cando digo usuario, digo veciños, que miraremos como, entonces van a ter que presentalas, salvo, oye, eu sin salvo ulterior criterio, como se dice dos informes xurídicos, ¿no?, de outra documentación ou versión que a mellor nos corrixa e que diga, non ten usted razón, pero bueno, non quero decir que iso xa, non vai a ser que nos, a fin, estemos equivocados, pero para iso estamos, e nos temos os nosos técnicos, e nos temos os nosos asesores e os nosos funcionarios que van a velar por todo isto, con certa calma, tranquilidade, porque isto non é, yo sé, para mañá, non é unha empresa privada onde chegas e despides a todo mundo e tal, non o podes facer, isto se regla por criterios ademais de contratación, etcétera, lei de contratos, tal. Pero tamén convén decir, que eu non é por tirarme flores, pero que xa saben moitos dos que están aquí que suelo tirarme flores moi a menudo, pero fun dos primeiros, e moitos de vostedes son testigos, que denunciei as actitudes ou as maniobras que estaban levando a cabo a empresa Serviocio da Piscina. E o primeiro que dixen que estaban utilizando, eu denunciei públicamente en un pleno, utilizando a base de datos, baixo meu entender, dunha maneira ilegal, e que estaban bonificando unha empresa privada a conta de ser socio dunha empresa pública. Eu dixen, eu puxen en valor dun pleno, se recolleu, se requeriu esa documentación, e armamos un bo follón, e como iso moitas cousas máis. Entonces, a mellor é inxusto que eu teña agora que afrontar este tema, non? Pero eu me alegro que sea eu, porque non me teñen que convencer do que vou a facer en este asunto, que é velar totalmente por a legalidade e por os usuarios da piscina, para que iso quede ben. E eu teña conciencia tranquila, nos equivocamos dos modos e das formas, da foto, de facerlle caso a quien non deberíamos facerlle, moitas veces hai que delegar, e como di un amigo meu, delegar é asumir que outro moitas veces vai a facer o traballo peor que a ti. E bueno, oye, agora a mí só me queda facelo moi ben, que a xente sepa perdonarme a falta de sigilo en esta actuación, e salvar os trastos e os muebles pondo encima da mesa o mellor servicio público, e sin ademais ningún tipo de vacile nin demora, cumplir co cargo fielmente, como se dice, non, cando se xura. E eu creo que en esa tesitura estamos, pero desde logo ainda quedan moitas cartas que xogar e tuercas que ademais atornillar, pero ser Serviocio, desde logo, eu creo que por este lado non vai ben, e desde todas formas, e comigo tampouco, que lle quede claro. E non sei cantos están aquí afectados da piscina, eu encantado de que estén, comigo poden contar, e eu me reúno cando queiran con todos ustedes. Ademais, teñen toda a razón que estén enfadados, non se pode chegar a un sitio e encontrar un baile de salón en vez dun gimnasio, e eso, pues, foi unha metedura de pata que había que explicalo ben e nada máis, e non se fixo, e
entonces estamos donde estamos. Pero, repito, las cosas no son como empiezan, son como acaban. Es el biocio. Ahora, desde luego, hay un pliego con un procedimiento sancionador muy duro, que como no se ponen las pilas y no anden finos, no van a ganar para multas. Y no se descarta que los servicios jurídicos, que en eso están, estudien la posibilidad de rescisión de contrato, si cabe, que va a ser difícil, los que vivimos do mundo do derecho, eso sabemos. De momento, ben é certo que si hay una reiteración de sanciones y demás, podemos llegar ahí, pero hay por mucho por donde atacar, pero as instalaciones hay que cambiarlas. Y yo hoxe, concretamente, estaba allí, y también ya adianto que voy a hablar con demás alcaldes, con dos, si de alguna manera deixan darnos o me deixan dar vía libre para hacer una memoria valorada a través de un arquitecto, a ver si hay cartos, podemos facelo, para llevar a cabo un estudio de ampliación de las dependencias, porque yo creo que las dependencias se fan muy pequeñas, haría falta una sala de fitness individualizada, no donde está, para actividades, además, zumba, otras cosas, y o gimnasio faise pequeño. La parte esta que hay ahí de herba, se le podía dar una vuelta mejor, de hacer un anexo bonito, traslúcido, diáfano, no sé, xogando con no sé qué, que no son arquitecto, pero que a mejor sí, yo quería darle una vuelta, a ver si somos quien de cambiar las instalaciones, de hacerlas más amplias y tal. Y como nos serviocio, ten que darle, por suerte ahora, porque hay un contrato, ten que dar yo 12% de facturación a mancomunidade, que más o menos se estima, si las cosas van como están indo, pues alrededor de 120, 150 mil euros o ano. Eso por 5 años serían 600 mil euros. Y a mejor se podría hacer una reinversión de las instalaciones que as farían ellos a cambio de esos cartos que nos vamos recuperando. Bueno, esto deixo así como una idea que me ronda, pero yo creo que pasa primero por hacer un estudio arquitectónico del sitio, si las condiciones o terreno, la estructura de edificio y tal, permitiría poder ampliar y hacer más dependencias. Y si eso se pudiera hacer, encaixara urbanísticamente, tuviéramos a ben darle para adiante, y eso tendría un presupuesto X, sería cuestión de falar con empresa y decirle que en vez de darnos o que nos tenga que dar por facturación, que vayan haciendo las obras y que después nos retrotraemos y tal. Bueno, esas son negociaciones políticas, pero yo creo que pasa por ahí, por darle un cambio totalmente a las dependencias de la mancomunidad, no solo lavando ya cara, sino hay que hacer. No llegan. Y si queremos competir, estar a la altura de circunstancias en infraestructuras deportivas, tenemos que expandir. Y a mí ahora hasta no he descabellado. Esto ya os saco de cosecha propia, de empezar a pensar que hay que elevar a piscina con un complejo deportivo a mayor vapor todo molle, hacer una cosa en condiciones y ahí dejar yo para o concello que monte o que queira, previa negociación, claro. Pero tenemos que avanzar en esa línea. Pero volviendo de antes, tranquilidad. Vaya, yo creo que dentro de 2 o 3 meses, mirando para atrás, o tiempo vaya por a cada uno de su sitio, se vaya a valorar a mi gestión. A finales de año, cuando yo acabe presidencia, habrá quien me ponga un 0 o me ponga un 5, ya no quiero un 10, pero por lo menos salir con un suficiente o con un aprobado. Muchas gracias, perdonad a chapa que solté, pero yo creo que, sí, para muchos es una chapa, pero yo creo que a gente debe saber, debe escoitar, nos vimos aquí a falar, y yo votaba de menos no poder decir esto a cada un que encontro y decirlo con toda normalidad del mundo, para eso estamos. Y entonces aproveito ocasión pues para decirlo, y además, como queda grabado y esto se vaya a colgar, pues también muchos volverán a mirar o vídeo, farán montajes, pondránme, espero que me pongan un poco guapo y tal. La última vez me pusieron muy mal porque me sacaron un disfraz de no sé de qué iba disfrazado o que encontré, pero creo que iba de sultán. Entonces faránme esas cosas, pero bueno, eso va a ir do cargo.
Nada, muchas gracias. Bueno, señor alcalde, me da por preguntar, pero después de esto, me da porque está bien que este grupo queda bien que como terapia ustedes se soltara, pero a pregunta, voy a volver a recordar, porque claro, igual fue o día pasado, la pregunta era, ¿vai convocar un pleno en la mancomunidad? Claro. Esa era la pregunta que no contestó. Claro. Pues, perdón, Claro que voy a convocar. Teño unhas ansias de poder falar que non sabe vostede o que teño por dentro de por o menos dicirlle a xente o jodido que estou e o mal que o paso eu con estas cousas e que teñen toda a razón do mundo. Entonces vamos a convocar un pleno, que pasa que, a ver, agora entrou toda a documentación, eu tamén a quero mirar e quero chegar a un pleno con algo concreto e darlle a ustedes a documentación toda e falar e mirar o que se leva un pleno, pero non é por non facer un pleno. Eu creo que ahora mismo a quien hai que pôrlle as pilas é a Serviocio, é dicirlle claramente cumplan co pliego e estar ali encima deles todos os días, mirar onde están as máquinas, que pasa cos monitores, que actividades hai, mirar se hai un desvío, se hai mala fé, se tal, e hai que coller o toro por os cornos e plantar cara e decir, e aquí estamos, como levamos feito estes últimos 15 días, un mes, porque eu, agora, en este sentido, como xa non me fío de nadie, pois prefiero ir eu ali e miralo, e despois trasladarlle a ustedes todo eso. E tamén espero que cando haya que mandar 60.000 euros, que se non sei se é do pleno ou non, que non me deixen solo, Hay que botar ahí huevos. No quedaría grabado, ¿no? Ay. Pero que tenemos un problema. Que no. Pero que. A ver, eu. A ver, é que. Temos un. A ver, eu non quero. Temos un problema que. Dos plenos hai un sistema arreglado, ¿no? Que para falar dos plenos, si alguén pode pode pedilo, se lle pode dar a palabra, que teña que ver algo co asuntos do pleno e tal. Pero eu tampouco quero facer dun pleno saltarme determinadas cuestións. Eu sei que vostede quere reprocharlle a actitud a Paluño de Río por un tema concreto, pero non. Pero non podo. Eu creo que despois, agora, cando, como se chama esta muller? Agora falamos con a salir. Bueno, pois bueno. Eu tamén. No, eu dixenlle a vostede que podía. A ver. Sí, eu díxenlle que dos plenos sí se pode falar, e pode falar dos plenos. Pero claro, pero a ver, que poida falar, sí, hombre, pero é que si pero despois falamos os tres, lle parece? Bueno, é que eu non lle podo dar, non lle podo que non podo, porque senón ademais generamos un precedente que non, entonces non, eu xa sei. Bueno. Veña. Algunha pregunta máis? Sí, Fátima. Eu pediría unhas medidas de control de velocidade na estrada que vai de Borreiros, no estrado do Cruceiro, que vai dende o bar Fontán á fábrica de gaseosas, que neste período estival pois sempre se incrementa moitísimo a circulación e se fai moito máis perigosa. Medida de seguridade de que tipo? Que lomos de. Sí, algún lomo. Lomos reductores, pasos, sí, e tal. Sí. E logo tamén, bueno, que se arreglase unha marquesina que hai no barrio da Xunqueira, que se rompeu. No barrio da Xunqueira unha marquesina que está rota.
Vale. Si se puede limpiar también o castro de Pedra Moura. Y ahora teño unha pregunta, me gustaría saber que a inversión que tes prevista para facer obras e de pavimentación e de arrenso de camiños de Borreiros e cando tes pensado facer, cando se ten pensado facer, que xa me dixo vostede que tiñan preparado e que tiñan os cartos para facer en Borreiros. Grazas. Muy ben. Medidas reductoras de velocidad en Borreiros. Bueno, teño que decirlle que me reunín ademais ca presidenta da Asociación de Veciños e con a Comunidade de Montes non hai moito para unha serie de peticións, por lo tanto hai, digamos que hai diálogo entre a parroquia, os representantes e o concello. Os lomos, pasos de peóns elevados e tal que piden en Borreiros, eu sei que son moitos, entonces eu o que fixen foi unha cousa por criterio. Decir, como nunca a sociedade nunca está de acordo cos lomos nin cos pasos, o 50 quere lomos, outros 50 no. Entonces, cando os pomos, aparece outra parte que os manda a retirar e me dan caña, e se non os poño me dan caña tamén. Entonces, dixen ya a presidenta e a Montes, vostedes díganme donde queren por lomos e donde queren por pasos. Me fa unha relación, me presentan eso por escrito e eu do plan móvese da Diputación incluyo eses pasos e esos lomos. Si a lei o permite, se colocan; si a lei non o permite, non se colocan. Obviamente, está un paso, un cambio rasante e tal. E quedaron en darme esa relación, que non sei se a presentarían a mellor estos días, onte, ose por rexistro, creo que no. Entonces, cando a pidan, eu incluirei eso, pero por lo menos ben respaldada por a Comunidade de Montes e por a presidenta da Asociación de Veciños, e a iso estamos. E pediron outras cousas máis: arreglar a marquesina, sí, vale, me parece ben; limpiar o castro de Pedra Moura, eu miraba das redes sociales de que estaba feo e tal. O castro de, bueno, o tema de limpiar un castro, ollo, porque ese patrimonio e hai que facelo con mesura e con certa cautela, non? Non é mandar ali a xente que a desbrozadora e tal, non vai a ser que tiren as pedras e despois entonces a culpa é do alcalde. Pero tamén é certo que eso é unha propiedad de Mancomún, esa propiedad de Montes. Entonces, digo eu, normal sería que o limpiara Montes. Xa, pero eu non vou a limpiar os montes de nadie. O concello ten que limpiar as estradas, os camiños, e bastante ten. Si agora vou a limpiar o Pedra Moura, mañá me pedirán limpiar eu que sei, en Morgadáns, pasado Couso e tal, e entón estamos limpiando os montes. Para iso hai subvencións, brigadistas, o monte ten que repercutir unha parte do que ao final venden pinos do monte. É dicir, en ese sentido normal é que a Comunidade de Montes se preocupe en primeira persona, o concello tamén, de manter presente aí un valor patrimonial como un castro limpio e señalizado e tal. E nos en ese sentido estamos traballando en señalización e demás, pero tamén é certo que eu creo que Montes ten que limpialo, igual que ten que cortar os pinos, igual que ten que limpiar as tomadas ao lado das casas. E tamén o fixen saber o presidente da Comunidade de Montes, que se o presidente da Comunidade de Montes me presenta un escrito dicindo que por as razóns que sexa non ten posibilidad de limpialo e que o fagamos nós, estudiarémolo. Pero eu non vou a meter os operarios do concello das Comunidades de Montes sin previo consentimento do titular do monte, e ademais a limpiar unha zona susceptible ademais de causar algún daño que é dificilmente reparable despois, como un castro que se vaya por aí. Non vai a ser que despois ao final pase algo. Entonces, que me fagan esa petición, que argumenten porque non poden limpiar, e nos valorarémolo. En Borreiro se vai a facer unha inversión, como está recollido dos proxectos e do plan concello da Diputación, tamén o dixen ao representante da parroquia, de 240.000 euros en asfaltado e acondicionamiento de estradas, que sufriu, que sí, que
sufriu a súa demora da proyección e da ejecución das obras, entre outras cousas, por culpa dos informes sectoriales. Patrimonio, o tema da igrexa, que hai que adoquinar e tal, houve que facer unhas modificacións, e agora estamos pendientes do último informe, que é o de estradas, porque pasa por unha autopista. Así que nos cheguen as sectoriales, xa licitamos inmediatamente e empezamos a facer as obras que estou deseando facelas. Inda que ben é certo que xa estamos agora adiantando a licitación de determinadas obras supeditadas a concesión sectorial ou a autorización sectorial para ir avanzando, non? Dentro do posible, de que despois teñamos a empresa e cando chegue empezar a facer a obra. E isto, non somos os primeiros interesados en facer esa inversión de 240.000 euros da parroquia de Borreiros, despois do traballo e da decisión, ademais política, que tuvemos que adoptar en invertilaos da parroquia. Eu xa quero miralo, desde logo, e estamos deseoso, non só iso, sino en outras estradas. Creo recordar que esta semana empezamos Vincios, non? Tamén, finales de semana, bueno, unha obra máis. Bueno, señora Varela. Ah, sí. É patrimonio de Gondomar, que tamén hai que invertir no patrimonio de Gondomar. Sí, é patrimonio de Gondomar, pero, bueno, eu non sei se é mellor aí o concelleiro que está máis posto en isto, lle contesta, mellor me quita a min, pero... Ben, vamos a ver, no castro de Pedramura xa se falou que a comunidade de Montes de Borreiro no seu día para meter un proxecto de musealización que neste mesmo proxecto vai a Guadalaxe, que neste mes se vai a rematar. A comunidade de Montes considerou que non era oportuno e non quiso ceder os terreos. Se en aquel momento cedo os terreos, evidentemente o concello teve a responsabilidade para limpar toda esa zona. Pero tal como dixo o alcalde, nós non podemos, unha entidade pública non pode meterse nunha propiedade, neste caso mancomunada, ni mancomunada ni privada. Esa é responsabilidade única e exclusivamente da comunidade de Montes. Entonces por aí non ten moita solución da limpeza. Ten que asumir a propia comunidade de Montes, igual que nos, na nosa comunidade de Montes asumimos nos, todos a limpeza do noso patrimonio, co correspondentes permisos, evidentemente, pero é competencia nosa. Non é competencia, neste caso, o concello, salvo que haxa unha cesión de terreos. A cesión era por 10 anos, non íbamos a facer nada máis que sinalizar aquelo e punto e mantelo, nada máis. Naquele momento non se quixo, intentaremos de novo, temos un obradoiro de diseño gráfico que empezará en outubro, intentaremos de novo para condicionar toda aquela zona e pola decente, pero o que plantea vostede non é viable neste momento. Se hai unha cesión, sí, pero hubo oportunidade, non se quixo, cando haxa outra oportunidade, pois falaremos e intentarase de novo. O sea, pero estou dicindo que a Comunidade de Montes non quixo no seu momento ceder eso. Pois bótenos unha man aí a falar co presidente da Comunidade de Montes, a ver se fai a cesión por 10 anos, que eu creo que ten man aí. Señora Varela. Eu teño dúas preguntas. Una, se está previsto convocar o Consello da Muller próximamente, que fai xa dende novembro do ano pasado que non se convoca. Despois a outra pregunta é en relación a unha noticia que saiu fai unha semana sobre unha posible un posible non cumprimento da Lei de Benestar Animal no Concello de Gondomar por parte de CAN. Bueno, a pregunta que queremos facer ao respecto é como está este servizo que se fai a través da Mancomunidade pero delegado no, na Deputación de Pontevedra. Ese convenio rematou o ano pasado, queremos saber se está prorrogado, esa é concretamente a pregunta, e confirmar se CAN realmente recolle os gatos ou non, cale o protocolo con respecto cando se fai unha chamada de se hai gatos abandonados, nada máis. Gracias. O Consello da Muller si se vai a convocar en novembro, que pasa que non é excusa, pero estamos un pouco en cuadros con ese departamento porque a técnica leva moito tempo xa de baixa laboral,
e a verdad que entre vacacións unha cousa e outra van forzadísimas ese departamento. Benestar animal, esto sí que da chicha, porque fíjese, ademais como está gravando, prepárense, eu creo que en 20 minutos acabo, porque ademais isto van a analizar con lupa das redes sociales. Primeiro, o noso convenio que temos, bueno, lei de benestar animal, os concellos teñen a obligación de recoller animales domésticos. Por animales domésticos debemos entender gatos, perros e hurones, vale? Non ten outra obriga. Recoller abandonados ou extraviados, hai que mirar o que cae o concepto de abandono. Abandono é el que non tiene dueño, extraviado é o que ten dueño pero anda o can libremente, vale? Estos conceptos hai que telos claros, porque aquí resulta que todo o mundo sabe de leyes, todo mundo fala, todo mundo dice que o alcalde é un analfabeto e que non sabe ni leer ni escribir, pero da casualidade que en este sentido, salvo que se diga o contrario, que está de moda ahora, eu teño conocimientos jurídicos. A mellor que me critica, no. E digo, eso, animales abandonados. Que animales hai? Os que dixen antes. Abandonados ou extraviados, vale. Que convenio temos nos con CAN? Desde a Mancomunidade do Valmiñor, que só recolle eso, cans. Gatos non estamos recollendo con ningunha empresa, vale? Con ningunha empresa. O convenio de animais de compañía. Can está recollendo, de momento o caso de hurons non se nos deu. E gatos, eu acabo de dicir, can non está recollendo. Can non, o convenio que hai con can é só para cans. E que pasa can? No. O convenio pon animais de compañía. Bueno, estou dicindo que CAN non recolle. Entón CAN está incumprindo o convenio que ten con a comunidade. CAN non está recollendo gatos. Eu hasta aí que hai que exigirlle a CAN que recolla gatos e tal, maravilloso mo pon, pero non nos está facendo. Entonces, que a obligación que temos nos é esa. Nos temos unha obligación como concello, que recoller os animales domésticos que estén abandonados e extraviados. E o estamos facendo. Estamos facendo con cans, estamos facendo con gatos, estamos facendo con cabalo, se anda solto, cunha vaca, se lle busca solucións, porque ademais da lei de bienestar animal está o Código Civil, e etc. Por lo tanto, nós como administración local temos a obligación de calquera animal, temos que collelo, facernos cargo deles, e telo aí, en custodia, e incluso se non aparece o doño, subastalo. De feito, outro día pasou con burro fariñeiro, que o deixaron atado da jefatura, da policía, porque apareceu da autopista. E hubo que facerse cargo del. Non era un burro fariñeiro, era un poni, perdón. E, por lo tanto, estamos cumplindo. Ben é certo que temos un problema cas colonias felinas, que ahora mismo hai en Gondomar ou que se está detectando. Entón, cando se dice que non estamos incumplindo a lei da Xunta, é mentira, non estamos incumplindo a lei da Xunta. Non estamos cumplindo. Incumpliremos cando verdadeiramente non estemos dando este servicio por os medios que sexan, ou propios, ou mediante convenio, ou de terceiras persoas, pero estamoslo cumplindo. Todos, non hai animal abandonado que non nos fagamos cargo del. E, en ese sentido, eu teña conciencia tranquila. Despois, a lei de bienestar animal. É unha lei que entrou en vigor en xaneiro de 17. Entrou o 13 de outubre, creo recordar, despois salí publicada, tiña unha vacatio legis de 3 meses, e hai unha disposición transitoria da propia lei que non obriga os concellos a intervir das colonias felinas hasta os 18 meses de entrar en vigor a lei. Vale, entonces hai que saber o que cando entra a lei en vigor, e esa disposición que está pensada para que a lei non entre en funcionamiento hasta esos 18 meses, nós non temos esa obligación. Cando se dice incumple porque el alcalde non sabe a lei, mire, es que isto é así, pero non só margen do que liga a lei, eu non vou deixar ningún can, ningún gato, ninguna paloma, ningún hurón, ningún burro fariñeiro tirado da carretera, nin abandonado, porque non son así. Vamos a dar resposta, pero que non se nos acuse de que non estamos cumplindo a lei. Sabe quen está incumplindo a lei? Eses que dicen que incumple o concello e que van a ir á Xunta a denunciarnos, como se a Xunta viñera a min agora a buscarme para levarme detido. Quen incumple a Xunta,
porque a Xunta sí que ten unha obligación de facer campañas divulgativas e de concienciación dos colegios e da sociedade e facer unha inversión que non está facendo. Cantas campañas mirou vostede dos colegios? Ninguna. Que incumple a Xunta, que unha vez máis o único que fai é sacar leyes, obligar a esa administración local a que cumplan, pero non as dota de recursos. Podíamos falar da lei de bienestar animal, la lei de dependencia, la de transportes, bueno, mil cousas. Por lo tanto, estamos cumplindo con esta empresa CAN, se está falando, e de feito eu teño unha reunión pedida xa con eles para falar e sentarme desde a mancomunidad. E tamén lle digo que tamén estamos xa falando con unha asociación de que recolle todo o tema dos felinos para chegar a facer un convenio ou para elaborar o que sexa para non ter este problema, porque desde logo o número de incidencias máis alto que se dan da xefatura da policía local son o auxilio que prestan os animales abandonados. Se colla a estadística todas das incidencias da policía local, o pico se dispara. Están actuando en todos tiempo e lugar e sempre co mismo. Por lo tanto, eles que isto este dunhas óptimas condicións e que non vaya máis alá, se debe hoxe en día, por suerte ou por desgracia, aos efectivos da policía local de Gondomar, que fa unha labor en ese sentido, que casi non están obligados a facer, e que fan hasta tal punto que xa non é a primeira vez que dentro da xefatura quedan a dormir gatos e cans, porque non teñen onde leválos. Pero está resolto. Isto... Él non me contestou se o convenio está prorrogado, entón. ¿O convenio da mancomunidade? Con CAN. Sí, yo creo que sí. Hombre, ahora mismo, a ver si me meten, no quiero decir si no, no vaya a ser que bailen fechas. Yo miro, pregunto mañana a secretaria da mancomunidad, oye, sobre el convenio este, ¿cómo está? ¿Acabouse estos días? ¿Quédanos un mes, dos meses? Vale. Sei que eso pregunté en otro pleno, pero bueno, que aprobamos, aprobámoslo de un pleno, que Gondomar fai unha aportación de sobre 8.000 euros, creo. E, hombre, agora non sei, pero os convenios son susceptibles de cambiar e de facelos con... En pouco tempo vamos a ter aquí en Gondomar unha protectora de gatos e de todo a lo bestia, en Prado. Proyecto Gato. Ten o proxecto presentado do concello para abrir as súas instalacións, donde era a plantación de setas, e facer aí, vamos, hotel, clínica, de todo. Non sei se serán capaces ou non, ou se lle vai dar licencia ou non, pero dentro de nada vamos a ser, eu creo que o Cunqueiro, pero en versión animal de compañía. Más? Damos por rematado. Venga, boas noites e gracias.